Vai a cabo. Pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Don Vieito Baliño, de volta en Non Vale Furar, que tal? Moi boas, Cabo. Despois destas 2 semaniñas que non puiden estar, pois con moitas ganas de estar aquí hoxe. Estiveche de vacacións, Bueno, no, a verdade que non estuve de vacacións, pero bueno, non estuve aquí. Tes algo Para que min dicirlle aos teus pequenos furiños, pode Pois ser? Pois sí. E aparte hoxe que ven un invitado importantísimo na estrada, ídolo dos pupilos que entreno eu, do Levín A da escola estradense. Ajá. Que por certo, me dixeron cando van pedindo autógrafos por aí, cando os ven pidinlles autógrafos a veces, Sí? fotos, sí, claro, vamos, son os seus ídolos. Pois eso, un saúdo para todo o Levín A da escola estrada de fútbol base. Os Que me chavales, levan toda a tempada os chavales dicíndome que os teño que saludar desde Non Vale Furar, sobre todo o capitán Diego, que me pide moito, así que Diego, futuro capitán do aí vai Estradense. eso. Bueno, pode ser, ainda son moi pequenos. Claro. Non se pode meter presión aos chavales. Moi ben, pois dito isto, imos presentar o noso convidado que, como dice, un auténtico ídolo na estrada. Pois sí. Temos a un dos mellores mediocentros, baixo o meu punto de vista, da terceira ref, non? Baixo meu tamén. Creo que é un dos xogadores que leva xa sendo importante estes anos na estrada e cada vez máis. Sí. Marcharon pesos pesados e ora é el un dos pesos pesados deste Club Deportivo Estradense. Brais Vidal. A brúxula. A brúxula, sí señor, aquí está con nós. Moi boas, Brais. Moi boas. Que tal? Gracias por convidarme. A verdade que, bueno, vexo bastante o podcast, programa, como querades chamarlle, bueno, é un placer que Sí, estar señor. aquí. Para nós é un placer, de feito, levamos anos pensando na posibilidade de traer o Brais, sempre foi un xogador que nos gustou moito. Sí, sí. Dende o principio, Brais. Pois estou aquí ao lado, sei que ainda tardachedes. Bueno, non sempre empezamos polos inicios e, como non, queremos saber como empezaches ti xogando fútbol. Falábamos antes que xa non se xoga tanto na rúa. Ao mellor ti és un deses talentos feitos na calle, na rúa, non? Bueno, é verdade que eu de pequeno vivía nunha aldea cerca de Bertamiráns, entón, pois... Cal? En Covas, chámase. Cos. Sí, cerca, indo para Tapia, Playa Fidal de Tapia, ali, bueno, cerquiña. É verdade que, claro, xogaba con meu irmán, levolle 4 anos, eu xogaba contra a parede ali a furallolos. Claro. Sí, sí. Entón, é verdade que eso de xogar con máis rapaces era inviable porque non había rapaces na aldea. Entón, bueno, xogaba ni na aldea, con meu pai ás veces, con meu irmán pequeno, deixáballe, pois, non quero xogar, que eres moi grande, dicíalle, bueno, pois vas ganando 100-0. E xogábamos. Entón, bueno, sí que é verdade que tamén antes, pois no colegio se xogaba moito máis, nos recreos todo o tempo, bueno, a verdade que vivía por para o fútbol. Estás perdendo iso, Sí, a verdade que sí, estás perdendo. Nótese moitísimo. Nos teus alevíns, Sí, era o que falábamos antes con Brais fora de cámara, que eu creo que é, o sea, parte moi importante da educación futbolística é o que se aprende xogando na calle. Sí. Sin dúbida. Con pedras, Sí, ao final perdes eso de un para un, de pois xogar a ver quen fai caño, quen non, quen parece unha tontería, pero eu penso que se perdeu esa calidade de un para un. Sí. E nada, eu empecé ali na casa e, bueno, no colegio, como todo o mundo, a fútbol sala. De feito, o entrenador era meu pai. Empecé no colegio, eu tiña 3 anos, non había categoría, os de 5 ou 6 anos sí que tiñan, entón, bueno, como eu me gustaba, era algo grandecho, pois metíanme ali, é verdade que non me acordo de nada, a miña nai decía que non se me vía nin o número, que levaba os 6 só se vía o rabiño. E sí, son os inicios, fútbol sala e en fútbol 7, que daquela era fútbol 7, pois no Arcaja San Miguel. Ostras, que equipo tan Equipo mítico. mitiquísimo. Sigue existindo? No, De feito, desfíxose o ano, o sea, eu botei un ano ou 2, se non me equivoco, desfíxose. É que eu nin sei que é. Eu xogara unha vez contra o Arcángel San Miguel, estando eu no Callobre, que era un equipo que xogaba no polígono do Tambre, sí. No polígono do Tambre. Sí. señor. Tiña un campo de terra ali, no polígono do Tambre, que está, Pois xa ves. non sei que haberá ali agora, pero sí. E bueno, despois de aí cambiou todo, claro, e volcámonos para o Bodegón Arzúa.
Outro mítico. Outro miticazo. Bodegón joder. Arzúa sí, tío. Sí que pasaches por Equipos míticos, sí. Desbloqueaches un recordo. Bodegón Arzúa. O Bodegón Arzúa aparte chegou a ter un nivelillo, Boa canteira. sí, unha canteira importante en juveniles aí. Sí. E que eso que era? Eras Era fútbol 7. Fútbol 7 Fútbol e ti xa xogabas de medio centro, Brais? Sí, Sempre sí, medio sí, centro. sí, a verdade que sí. Sempre xoguei no medio. É verdade que, por exemplo, no Arcángel San Miguel xogaba con meu irmán, o sea, ten 4 anos máis que a min, xa o dixen. Era un equipo que éramos os que éramos, que Xa. si, xuntábase para ter a categoría e listo. De feito xogábamos en Santa Isabel de Herba. Ostra. O primer partido do fútbol 7 de Santa Isabel de Artificial xoguei no eu. Ostra. E da casualidade que lle entrou un caucho nun ollo a un rapaz. E claro, xa non queríamos xogar máis. Puto caucho. Sabes? Que como sí. antes que a A novedade. erva non entraba, que é isto negro que nos entra nos ollos, sabes? Claro. E despois que porque temos por aí que hai algún momento no que chegas ao Santiago de Compostela, Sí. pero non sei en que momento, como fuches Pois o evolucionando. meu último ano de fútbol 7. O meu último ano de fútbol 7, un dos mellores amigos que tiña daquela, no collegio, xogaba no Santiago. Quen? No é Midón. Ahora xa non xoga a fútbol. Queres mandarlle un saúdo? Sí, por suposto, un saúdo, non é? Sí, un saúdo que pois ainda temos algo de relación. É verdade que, bueno, co tempo pérdese. Pero bueno, fun para ali por él, a verdade, porque quería xogar con él. Nada, cheguei ali e é verdade que tiña un equipo de OA, digamos, que era de segundo ano, que antes era, bueno, máis ou menos así. Eu acabei no D porque era o que había, quero dicir, eu cheguei tarde, non me conocía ninguén, fun para o D. É verdade que entrenaba co A, que o entrenador era un mítico, Anxo Casal de Rei. Anxo. É un mítico da canteira de Santiago, sí, é verdade que sí. Iba con él, é verdade que iba ao principio fun sempre porque conocía ao meu pai, de feito tamén foi un pouco que lle dixo que fora para ali sin problema. E no Santiago a partir de aí chegaches aí en Alevins logo, de segundo ano. Alevín de segundo ano, Alevín sí. de segundo ano. Infantil de primeiro ano, había convenio este que dixo Samu fai unhas semanas de que os de primeiro ano vos iban po Conxos, Claro. de segundo ano vos iban po Santiago, pero eu quedei no Santiago. O sea, é verdade que, bueno, E ti este primeiro ano foi como dis, bueno, chegaches eso novo, estabas no D, así como de adaptación, pero despois xa en infantís. nada, quedei no Santiago. Perfil baixo, non, Brais? Sí. Un perfil que, o Dame sea, igual, a pero verdade. destacabas ou como era? Sí, xogaba, no A, pois entrenando non era que desentonara nada, de feito nese A estaba Martín Sánchez xa. Sí. Foi os primeiros inicios con Martín Sánchez. Xa ves, Sí. Martín, por exemplo, foi un dos que marchou para o Conxo. Que foi esa generación que despois nos xuntamos o segundo ano de infantiles. Pero eu quedei nos infantiles, iba a adestrar, creo que era 1 ou 2 días a semana co A, que bueno, algún mítico ali, que estaba Mon Vives, estaba Álvaro Casas antes de ir para o Celta. Había así Canteiro. 2 ou 3 xogadoriños, Sí. sí. Eu quedei, eu adestraba con eles e xogaba co Santiago B, que era de comarcal, era o capitán e tal, pero bueno, Claro. xogaba ali. E nunca tiveches aí a opción de, eu que sei, ir a un club mellor, digamos, ou sempre aí tranquilo? No, en eu Santiago? tranquilo, a verdad que dame igual, eu Claro. estaba contento, adestraba con xente que xa era amiga miña e dame igual, a verdad estaba contento, eu quería xogar ao fútbol e listo. O que me importaba era xogar. Te dá a sensación por como falas que daquela, se che din que iban a botar 10 anos xogando en terceira división aí sendo dos mellores tal, o mellor Non yo creería. non o creerías Claro. moito. No. É verdad que sí que daquela estaba máis gordiño, é verdad que tardei un pouco en crecer e adelgazar un pouco, eso tamén se notaba porque no medio do campo, claro. Hai que correr. Avións. Claro. Claro, e despois, joder, que a última tempada de juvenil vemos que xogas Liga Nacional, que hai certo nivel, non é unha coña. No, tamén xoguei honor, entón, bueno. Sí, É verdad que o ano previo, como? Sí, con De segundo con ano Santiago, xa sí. xogas División de Honor. Sí, no Santiago ese que claro, destacar era imposible, estaban Samu e Brais. Vale, era ese o sea, ese Santiago do que falou aquí Samu, Sí, non? ese Santiago, sí. Claro, é que en infantiles de segundo xa nos xuntamos. Aí sí que xa quedei no Santiago e xa xogábamos Samu, eu e Ander San Juan, chamábase no medio, que despois foi po Celta e, bueno, quedou polo camiño, polo que fora, non sei o por qué, pero sí que xa empecé a xogar con Samu, Brais, Martín. Bo equipo, Sí, moito. Joder. Foi o ano ese que dixo Samu que quedáramos cuartos, que xogamos ali na torre contra o Celta, que nos eliminaron a penaltis, que era un Celta increíble. Bueno, a nosa xeración, a do 95, con Yelko, que é un ano máis novo. Sí, O sea, Santi Mina, Rubén Costas, Rubén todos. Costas. O sea, unha xeración que espectacular. E despois que? Porque o salto a senior xa vas para o primeiro ano estudiantil. Un equipo extraño, estudiantil, Sí que era extraño, sí. Pero bueno, antes
O sea, eu botei hasta juveniles de primeiro ano no Santiago e juveniles de primeiro ano xoguei no Villestro. Amigo, é que ese dato... Que creo que son o primeiro xogador na historia que ganou a Copa do Sar e campeón de Europa da Regions Cup. Oye, esa non a temos, Datazo, Sí, Esa non a temos. esos datos están O sea, aí escondidos. Que nos dis que xogaches no Villestro? Juveniles de primeiro ano, sí. Pero cando, o sea, no Villestro juvenil. Ou No fuches Villestro sendo juvenil juvenil para seniors. e xogaba no senior. Xogaba nos seniors tamén. O sea, é verdad que hasta a mitad da temporada non xogaba, pero bueno, a partir da mitad da temporada empecé a xogar 20 minutinhos. E esa media quentada? horiña. Que foi unha cesión ou... No A non me querían ter ficha E, querían meter ficha B en local estaba daquela, quería fundarse o B porque subíamos moitos cadetes. Querían que entrenara co A, pero díxome Víctor Santos, que era o entrenador daquela, bueno, Sí. agradezo yo tamén, porque foi unha etapa moi bonita, que non íbamos a contar moito, que si o facíamos ben no B, pois que íbamos a ir co D Nacional, pero pois dixen, mira, pois para xogar en local, pois buscome a vida por fora e Villestro. acabei en Villestro. E Villestro que estaba en primeira. Estaba en primeira. E con primeiro equipo tamén. Sí. Nada, a verdad que foi a mellor decisión que tomei a nivel futbolístico da miña vida, Ostras. porque cambiou radicalmente todo. O sea, a nivel confianza, a nivel pois relación social, porque xa te metes nun vestuario con xente de Senior. 30 e pico anos que traballa, que ten fillos, que te adoptan como un máis, que ves como é un vestuario de verdad. Ao Claro, final, claro, nos claro. vestuarios da base estás con chavales Sí, da tua con edad, nenos. pero ves como é o fútbol. Para min foi o ano de máis aprendizaxe de todos. De feito, gardo un cariño increíble a Villestro. E gañas a Copa do Sar, E gañamos a Copa do Sar. Sendo ti juvenil de primeiro ano. Xoguei a final, de feito. Ostras. Xoguei a semifinal, que era ida e volta contra o Cacheira, xoguei o primer partido, o segundo non fun convocado. E xoguei a final contra a Esclavitud. Contra a esclavitud. hostia. Tiñas cousiñas, Ganamos xa, 2-1, sí, sí, Aí, sí. ostra, un juvenil xogando a final da Copa do Sar. Sí, Non sí. sei. Sí, joder, ostras, o nivel. E aparte que había 3 cambios solo. Claro. Non era certo, os 5 claro, cambios. Algo lle apuntaría daquela xa. Xa ves. E despois que? Entón ese primeiro ano senior sí que xa Sí. das o paso a estudiantil, Sí, en porque preferente. Estaba Víctor. Víctor Santos colleu ese estudiantil. Un estudiantil con mítico, el que temos apuntado aquí. Miticazo. Estaba Fafú, estaba Chiño, con 20 aniños. Bueno, Chiño chegou a mitad da temporada. Sí. Que viña do Ordes ou Sí, creo non que sei, sí. non sei moi ben onde viña, pero Salía viña do de xogar, Depor sí. e tal. Levou a Martín Sánchez tamén. Sí, Vale. fomos os dous. Brais Calvo, Emi Carril. Sí, sí, míticos. Marc. Jorge Colón. Jorge Colón, Marc. Adrián Riaja, Jacobo González. Sí, Acordome sí, dun sí. xogador, non sei se coincideu contigo, pero estaba por aquela época, que se chamaba Anxo. Anxo. Ese tío era buísimo. Era moi, moi bo. E que foi dese xogador? Que anxo? Non sei. Anxo Dirty Shocks, chamámoslle nós. Dirty Shocks. Porque lle Tiña- molaba moito máis a música que o fútbol. Sí. De feito, no Depor Sí, era xogaba. un pepinazo. E que o tipo era buísimo. E con nos era un pepino histórico. É que foi dese... É que eu perdi a Deixou pista. foi, non sei se sigue sendo, guitarrista de Novedades Carmiña. Opa. Ostras. Mira ti, Mira Grupo ti. top. Sí, Sí, sí. grupo moi top. Pois o tío era... O Sabes sea, quen é? o acordo Ese no tipo estudiantil era o mellorciño. Iba moi sobrado. Eu vin poucos mediocentros como ele, a verdad. Joder, Era mira ti. novo. Moi sobrado. Pero non lle gustaba. Xa. Era para traelo aquí, tamén. Sí, sí, Ah, ese Anxo. pode ter boas historias, Sobre todo de novedades Sí, sí, Carmiña, sí, sí, ali. sí, sí. Seguro, seguro. Olliño, Bueno, Brais, e despois que? Porque costou o salto a senior. Ese ano vimos que non sei se está ben o de la preferente, pero que solo xoga 790 minutos. Pode ser, pode ser. Por certo, Empecei- perdón, Sí, o ano que marchas para o Villestro Juvenís que estaba en preferente, o Villestro. No, en primeira. En primeira. En primeira, en primeira. Despois ascende. Sí, despois ascende. Xusto ese ano, o meu primeiro ano senior ascende. Ben de ascender. Sí. Eu ese primeiro ano empecé xogando con Víctor, pues, bastante, o sea, iba alternando titularidades con suplencias, pero os resultados non se deron ao principio. Botárono. Veo un entrenador pois que confiaba máis en outros xogadores. A verdade que, bueno, prefiero pasar rápido esa etapa. É verdade que, bueno, non foi unha etapa de aprendizaxe a nivel futbolístico, pero sí que no demais levome moitos amigos dese ano, moitos, de invitar ao bautizo do meu fillo, o sea, levo moitos amigos. Bueno, eu intentei marchar para xogar a mitad da temporada, non O me Villestro. deixaron marchar, si, o Villestro ou o Cacheiras, que estaba Iván Vázquez de entrenador. Ostra. Non me deixaron, bueno, cousas que pasan, pero bueno, sí que é verdade que non xoguei moito. Olvidámonos desa tempada, que despois anos máis tarde mellor houve unha etapa medio parecida, que falaremos despois, pero fichas, ascendo Villestro a preferente,
E ti firmas no equipo do Suso Conde. Imagino que non che costou moito tomar a decisión. Xa coñecías a casa, titularísimo, espectacular, non? Sí, o sea, volver a casa, entre comillas, é verdad que póñeno moi fácil. Sería a primeira chamada que fixeron a segunda de Sí, Brai non está xogando, queres vir? Eu sí. Eu non sabía que se cobraba no fútbol senior cando eu cheguei ao estudiantil. E de feito hai unha boa anécdota ese ano, A que ver. eu cobraba 120 euros. Non, está mal. Non estaba mal, porque Bueno, verano. pero aí había xente cobrando aí, claro, seguro. pero que en diciembre dixéronme, mira, temos que quitarvos 20 euros porque queremos fichar xogadores. E eu quedei como... No estudiantil? Sí, eu quedeime como, o sea, os meus 20 euros vamos facer... Que dá 20 euros para un Claro. chaval de 20 anos era hostia. Claro, o sea, claro, pois para Estabas estudiando, non? Aquí en Santiago. Sí, como- para tomar, para o bachillerato, creo, ou non sei xa, pero bueno, para tomar os cacharriños, para Claro, sí. calquer cousiña, sabes? E do ano do Billestre foi, pois, quero xogar, dame igual. Sin cobrar ni nada. Sin cobrar, sin nada, dame igual xogar ao lado da casa e É que ao final é máis importante xogar que... Sí, sin duda. Ao final Oye, está claro. hai unha cousa que me chama moito a atención dese Billestre, non sei se están ben os datos, pero O das tarxetas, non? eso é verdade. É unha barbaridade. Equipo durísimo, Pero como é posible? É- Eu nunca vi tal cousa. É posible porque Pero- gracias a Dios non había vídeos deses partidos. Pero é unha barbaridade. Que maneira de pegar paus, Pero É que según os datos o sea, acabaste con máis tarxetas que goles. É moi e probable. que puntos, e que Sí, E e que que todo. puntos, e que todo. 134 amarelas, 18 expulsións Sí, en sí. 38 encontros. Sodes conscientes do que é? Sí. Esa é unha salvajada. É que o que non estuvera neses partidos pode flipar. Pero é real, O sea, non sei se exactamente, pero é real. O Xío é o que máis 14 amarelas, 3 vermellas. Brais Vidal, 9 amarelas, 1 vermella. Emi Carril, 4 vermellas, 11 amarelas. Pero que... Ademais eras novo, repartiades igual, Pero, o sea, éramos moi intensos. moi intensos, pero é verdad que había, o sea, hubo tarxetas de traca, de decir, o árbitro eres malísimo, hai 4 partidos de sanción, hai cousas así, o sea, Pero é que non hai un xogador nese equipo que non... O sea, o que menos ten é un tipo que debe ter 3 amarillas, que xa, bueno... no, Xa está ben, xa está ben. repartíamos Todos. moito. Pero É verdad que sí, pero pensei que era un erro de la No, Perfera. no, é Joder. real. Ese equipo, era moito repartir. Xa E non... de que quedaste ese ano? E descendimos igual como... 16º. Sí, pero Aí houbera 5 ou 6 arrastres, o sea, 2 ou 3 arrastres e descenderamos como o primer arrastre, digamos. O sea, o último que se salvaría en caso de que non houbera arrastres. E decides volver a onde non fuches feliz, que era o estudiantil. Sí, É con curioso, 21 anos. É curioso isto, non? Sí, pero era un estudiantil moi distinto. Home, quedades terceiros con equipazo. Hai algún xogador que repite, pero Sí. hai nivel, Pero- Empezas a coincidir con xente que despois coñecerías máis tarde. Sí. tamén. A ver, Foi chamaron teles para que volveras logo. sí, a ver, é verdad que, bueno, eu tiña moi boa relación con Jorge Colón, mítico tamén. Moi bo xogador Moi bo tamén. xogador e moi boa persona, ao que lle dou recordos. Sempre que Goleador, non? Sí, ese ano moi goleador. E díxeme, vente, creo que se está formando un equipo chulo, vas disfrutar porque Gelucho, a idea de Gelucho, que xa chegara un Gelucho. pouco antes, vai che molar, a ti que che gusta xogar, tal. Eu creo que confía na xente se dá resultados, e a verdade dixen, bueno, pois, por que non? A verdade que ir con el no coche, que ao final tamén, me refiero, o grupo do coche tamén se nota moito, Claro. con quen vas e con quen deixes de ir. E dicen, pois bueno, vamos. Venga. Por que non? A verdade que primer ano de Pablo Carván en preferente, por exemplo, que Juanín. empezou e dixen, pero Quen? este chaval. Sí, sí. Home, claro. porque Poño él- punta. él no, se- no, no, non lle pensei- apuntaba? No, no. Ah, que- A primeira pretemporada, non sei se era polos nervios, porque é un chaval que se, o Viña sea, do Carván viña é do moi Rece- do nervioso. Recesende, Sí. Pero despois, Non me dá a sensación de que sexa nervioso Carabán. sí, No, é home, tímido, sin é dúda. nerviosiño, sí. Non fala moito. Bueno, é algo timidillo, pero é verdad que despois. E agora mira, E agora mesmo No, é, no, dos xa líos centrales, capitán da selección galega, Xa non era. Aí o tes. Acabou sendo unha barbaridade. Sí. E hai máis, o sea, temos No, ese 11 pasa por era ese unha locura. equipo. Está o Juanín tamén. Quen tes vos recordo ti? Iker Hurtado. Vimos que Buah. incluso pasou Copa por ese equipo. E fixo anazo desde Sí, que non? chegou, sí. É verdade que ese equipo foi como tendo moitos retoques, porque empezamos sin delanteros, xogaban delanteros, Brais Calvo e Colón. E despois que? Quen chegou? Claro, e despois que- chegou Iker Hurtado, Stefan. Chegou Stefan, Había outro que non me sai agora. de La Fuente ou algo así, Sí. que estaba bien Ese de no xogar en medio, segunda non me división, sí, o sea, teníamos un plantillón. Jacobito fixo un anazo, Sí. que bueno, está no Dubra. Marcos García. Marcos García, pero
non xogaba, es que creo que se lesionara, non xogaba, xogou moi pouco, creo, ao final. Diego Peña, porteiro José da Cuña, que ao final para preferente top, Escandaloso, top. sí. Fafú, que teníamos un plantillón. Terceiros quedades, non conseguides ascender. Sí. Que tes algún recordo así, algunha anécdota dese ano ou algo así? Xogas todo ti, non? Acórdome que íbamos segundos. Creo que fixéramos, bueno, non sei, 45 puntos poñe para salvarnos. Ese día uns cacharros. Buah, Pola salvación? Sí, salvámonos, tal, obxectivo feito, uns cacharros. Aparte xogáramos lonxe, non sei onde xogáramos, en Lugo, e parar a mitad do camiño ali a beber cacharros. Quen era o maior consumidor de cacharros dese equipo? Había moitos pretendientes para ese posto, A verdade é que ese equipo era, o sea, paseino tan ben xogando, tan ben fora do campo que era difícil decir. Como cambiou a cousa, non? Quero marchar, sí. Do primeiro ano de Sí, o sea, fixemos unha piña moi boa e salíamos moito, xa non só de festa, sino un pinchos ali, Gelucho máis, Manolo Blanco, que para min tamén estaba de popa. Que estaba ali. É unha das claves tamén dese equipo. Pois, cando estivo aquí Juan Cabrejo, precisamente, falou que Gelucho era boliante, Sí, na súa época. Sí, na nosa. Sí. En todas as épocas, Joder. Aparte, claro, indo así a cousa, pues, Sí. E ti, daquela tiñas xa algunha relación? Porque claro, este ano na Estrada foi un pouco crítico, porque o Estradense creo que estaba en terceira xa ou estaba en preferente. No, preferente. Estaba en preferente. E claro, si ascendía o Estudiantil e o Estradense non ascendía, o primeiro equipo da Estrada Xa. empezaba a pasar a ser o Estudiantil. De feito, xogamos unha eliminatoria de Copa ese ano. É certo, que xogardes unha eliminatoria de Copa, como fores? No, minto. A eliminatoria de Copa foi o primeiro ano de... Foi o primeiro. Foi o primeiro ano meu no Estudiantil que ganamos tamén. Pero aí xogáramos a final da Copa da Estrada, que se fixera ese ano. Copa da Estrada, vaya flipados. É verdad, Sí, Copa da Estrada, sí. Sí, claro. Ganáramos. E ganardes vos, na final contra o Estradense. Sí, gol de Brais Calvo, 1-0. Que bonito. E ti, o sea, que recordo tes daquela? Claro, porque non sei se o mellor íos pola calle e dicía alguén, joder, vete po Estradense, Brais ou nada. No, que va. A ver, eu como son de aquí, pois a verdade iba a Estrada o que iba, como tamén éramos moitos de aquí, tampouco é que fixéramos vida nocturna na Estrada. Agora sí, Ahora non. Ahora fillo, muller. Pero fai uns anos. Pero sí, algo máis sí. Bueno, ti faz un gran ano a nivel individual, intuímos, porque chega ese salto a terceira división por primeira vez na túa carreira e chega o Arenteiro. Que sorprende, porque é un equipo de Ourense, non sei como se dá esa situación. Estaba Gelucho, non? Non, aínda non. No. Gelucho foi despois. Tamén foi porque daquela os terceiros xogaban a promoción de ascenso entre eles, e o terceiro do Grupo Sur é o Arenteiro. Era utopía ascender ese ano como terceiro. O sea, era o primeiro eliminatorio, quedan todos eliminados menos o Bouzas. Ese Bouzas que ascende, que ascende merecidamente, pero contra pronóstico. Nós xogamos a eliminatoria contra o Arenteiro, empatamos os 2 partidos e gañanos a penaltis. Hijo de Deus, eso. Ascenden eles. E ascenden eles. Acaba o partido, e o entrenador daquela que é Manel Vázquez. Díxome, ten un móvil con sonido. E ti dixeches, bueno. Eu dixen, Martín xa estaba dali. E eu dixen, bueno, exacto. Pues, a ver que pasa. De feito, o sea, estaban en preferente eles. De feito, cando lle dou o sí, é o fin de semana que ascenden. É dicir, eu xa iba a preferente ao Arenteiro, porque me atraía bastante o proxecto que está ahora mismo. Que claro, ao final empezou aí un pouco, non? E tiña un equipazo, O sea, en terceira equipo que tedes é unha barbaridade, joder. Sí, hai xogadores de nome. Temos apuntado, pero non sei quen recordas ti dese equipo bon. A ver, o que máis me sorprendeu, sin duda, foi Rubén Arce. Sabía que iba a decir Rubén Arce, Sí, a ver, marcaba 14 goles daquela. É unha debilidade futbolística, teño que dicilo. Gran tipo. Moi bo tipo. É unha debilidade futbolística, o sea, xogador como eses non queda de encararte, de regatearte, de tirarse, de ese arte teno todo. E aínda por riba ese ano estaba goleador. Sí. Foi diferencial na categoría. E despois tedes por aí na defensa a Dani Portela, Adrián Padrón, Marcos Vilachai, Martín Sánchez e dis. Sí. Martín, sodes íntimos, non? Porque Sí. está seguido un detrás do outro, macho. Sí, parece coña. De festa algunha persona ainda nos pregunta se somos irmáns, de Dios, claro.
De feito, pasounos hasta no bautizo. De que si o meu irmán era Martín ou era o meu irmán. Claro, sí. Sí. Non foi padriño ni nada. No, padriños foron por parte da muller, pero... Xa tocará, non? Xa tocará. Bueno, teu irmán o mellor célase de No, Martín. sí, meu irmán tamén terá que ter algún cupo aí. Vas ter que facer moito. Sí, bueno, esperemos que non tanto. Temos unha pregunta precisamente de Carlos de Dios, que foi outro compañeiro, gran xogador tamén, moi bo xogador. que di: por que sempre sou campións do fútbol tenis ti e Martín Sánchez? Eso era, a verdade que unha cousa que facíamos antes de adestrar que me parece que estaba chula. Antes de adestrar sempre, pois xogábamos 20 minutos antes, 30 minutos antes estábamos cambiados e poñíamos ali dúas vallas e xogábamos fútbol tenis. Pois competíamos fútbol tenis e sempre ganábamos Martín e eu, claro. De feito, Subcampións ou campión? No, ganábamos, hai que dicirlle a Carlos, digo yo a cámara, Carlos e a Rubén que perdían. Ele iba con Arce casi sempre. Boa parella. Sí, boa parella, pero é que non nos jodían. Que De feito, a broma sempre tiñamos unha broma de que cando perdíamos era porque o bar de Santiago onde xogábamos fútbol tenis estaba pechado. Entón non habíamos quentado previamente. Non houve ascensos ese ano, o Compos de Llao Iglesias creo que andaba por aí. Gana a Liga no Carballiño. Gran nivel desa terceira, Sí. Porque vos quedades que de 14º. Sí, salvámonos de feito porque non houve arrastres. Xa ves. Había moi bons equipos. Era unha terceira que tampouco era como a terceira de agora, non? Sí. Máis complicada. Máis complicada, sí. Eu penso que había máis nivel na terceira de antes que a de agora. Por lo menos ese primeiro ano meu había equipos que... claro, sempre estaba por aí o Compos, o Racing, o Pontevedra... Sí, filiais. Sí, sempre había filiais, eso, pois o Compos, o Pontevedra, o Racing, algún sempre andaba por aí, que un ano malo que acababa caendo, ao final, ahora con segunda ref é máis difícil que aparece en terceira. Sí. E despois tempada 18-19 e é xa cando aparece na túa vida o Estradense, que militaba na Preferente Sur naquel momento. Chama Alberto Mariano, pode ser? Como foi o tema? No, a verdade é que con Mariano conocíao porque, bueno, en Santiago que non conoce a Mariano, pero chámame Toño directamente. Toño Camba, sí. Falo con el, ao final xusto convénceme a idea de vir para cerca da casa, porque a verdade que no Carballiño queríanme. Xogas todo no Carballiño. Sí, fixe un moi bo ano, penso. Non había un equipo en terceira... En terceira non me chamou... O Compos. No, ojalá. No, que va. No, en terceira nada. O Céltica pudo dirigirse un pouco, pero nada, que va, non houve nada. Sonaban campanas pero de sempre. Hasta que te chaman... Campanas, Sí, campanas. Pero as campanas sonaban lonxe. Acabo no Estradense... Tamén pola distancia, porque ao final ir hasta o Carballiño era unha tirada. Era un proxecto aparte que tiña boa pinta tamén. Sí, viña de quedar cuarto ou terceiro, pero... As portiñas do ascenso. Sí, as portiñas, bueno, ao final Caraván e Brais Calvo acababan de firmar aí, claro, tamén, claro. Entón, bueno, dixen, pois xusto antes iba a ir a Colón tamén, sí, pero Colón chega en inverno. Fafú, claro, colleron moito do estudiantil. Sí, este creo que foi o ano que me fichou a mí o estudiantil, se estaba... Sí, pode ser. Sí, creo que sí. De feito, a foto de presentación dese ano é algo... Mola, Sí, en chanclas. Estaba a punto de ir de vacacións e dixenlle, Toño, vou po Estradense, dixenme... Bueno, pois vamos sacar a foto de confirmación de que... E dixenlle, pero... O sea, estou dicindo que vou, o sea, non te preocupes, non lle vou dicir que siga a ningún outro equipo. No. A que hora che sale o avión? Onde ibas? A Tenerife. A Tenerife. Iba de vacacións e apareceu Malí, claro, en chanclas, cun pelo que daquela levabas e vaya, unha foto que é mellor non sacar da galería. Hai que buscarla. Xa buscaremos. Era o primeiro ano de Mariano este, no Estradense? No, era o segundo. Xa era o segundo. Era o segundo. O primeiro fixeran un arranque de ganar 10 de 10 ou unha barbaridade así e despois descolganos un poquinho. Ese ano tiveron que fichar a Borja Míguez, que marcou 20 goles. Ese ano Brais ascenso, Como vivistes esa tempada? Que tal foi? Non sei. Comezamos mal ou regular. Empezamos no Grove perdendo, despois costounos. Pero unha vez arrancamos... Eso era unha máquina de xogar ao fútbol, non? Máquina de xogar e de ganar. O sea, chegábamos a un campo e eu notaba a sensación de que os rivales xa sabían que iban a perder. Pode ser. Eso pasou moi poucas veces. Claro. É que era un moi bo equipo que tiña aparte xente nova, con fame, que se xuntou cos veteranos esos que estaban de antes, Vicente, Manutia, Javicho, que por certo,
o rol de Javicho e de Manuti cambiou moito dentro do vestuario. É dicir, cando eran compañeiros, comportaríanse o mellor xa un pouco así como entrenadores, víase que iban ser así. Sí. O sea, víaselle que iban a seguir que por iban a esa vía. entrenar, ¿no? Sí. Sí que lles gustaba, pois eso, axudar en todo o que puderan a nivel pois táctico, de correccións, de tal, sí que xa se notaba. É que ti tiñas 23 anos. Sí. Eras novo, pero bueno, xa tiñas certa, Sí, trayectoria e... Sí. Claro, supoño que tamén hai moita relación con eles, o xogar no medio do campo. Eles, Javicho xogou bastante no medio os últimos anos, Manuti era no medio. De feito, ese ano creo que Manuti, Brais Vidal, Javicho, moitas veces. Claro. Por diante, Brais Calvo. Falla equipo. É que só perdedes 5 partidos e ainda así quedades detrás do Pontellas, Iso, cuidado. Sí, perdemos 5 partidos e xa che digo, deben ser moitos ao principio. Ese Pontellas tamén tiña bo equipo, pero bueno, é verdad que os 2 partidos contra o Pontellas nosos, o sea, baño histórico e non os demos ganado. Sí. Ostras. Sí, eu acórdome, creo que na Estrada, que empatarodes, pode ser. Sí, penso que sí. Penso que sí. E si fora un partido de pasarse por encima. Quen xogaba no ese Pontellas? Algún mítico? Pois creo que xogaba Elías, que despois apareceu no Estradense. Mira ti. E despois xogaba o delantero Iago, que despois fora entrenador, mítico Iago xogou a bo nivel, que era delantero. Sí. É verdad que non me acordo de moitos nomes máis, pero sí que tiña un bo equipo, acórdome que tiña un bo equipo. Como se celebrou ese ascenso? Moito. Algún anécdota dese día? Sí, ascendemos en Barbadás sin contar entre comillas, porque tiñamos que ganar o Golaveras e Barbadás porque na ida perdéramos. Ajá. O sea, é unha das derrotas. E o Barbadás iba terceiro, no segundos, e bueno, por matemáticamente tiñamos que ganar o Golaveras para poder ascender ese día. E ganamos 0-3. Fácil. O sea, golpe na mesa. Sí. Xa vos digo, o sea, despois era golpes na mesa, tras golpe na mesa. O bus a 60, que é o mínimo que pode ir pola autopista, todas as botellas que poden existir de todas as gasolineras desde Barbadás hasta a Estrada acabaron nese bus. Que maravilla. Sí, Como sí, baixaste desde ese bus? Despois ao chegar á Estrada, que fixestes? Pois collemos un camión que destes co trailer atrás e Dios que iba despacio porque senón algún caía ali. Boa celebración. Moi boa celebración. Despois de noite quen... De noite sí que non tan boa, porque como non contábamos, moita xente non pedimos o día no traballo, entón pois, ao final non foi tan boa, sí. Claro. E despois xa pasades a terceira división, afianzades vos rápido na categoría, non? O primeiro ano que foi a COVID, quedades décimos, o sea, porque se para a competición, pero bastante ben, non? Chegan xa futbolistas que despois foron importantes, Ander, Porrúa, non sei, V... Parte levaba... Bueno, logo uns cuantos anos en Martín Sánchez tamén. Sí, Martín. Chega Martín, que raro. Como non? Non sei, que tal iba Lotelli, que andaba por aí tamén? Ben, de calidad vai sobrado, pero como sempre lle digo, a cabeza pois traballa lle sola. Entonces, de calidad vai moi sobrado. Eu penso que valería para calquer equipo de terceira división, pero non lle apetece defender, e claro, ao final a día de hoxe é imposible. Xa. Supoño que decía Cabo que vos afianzades ben na categoría, imagino que, bueno, polo que comentabas antes tamén, que o grupo xa estaba feito un pouco, era xa un equipazo en preferente, e non notastes o mellor moita diferencia, non? Os xogadores que iban vindo eran xogadores que en algún momento xa coincidíramos, porque Ander e Juanín marchan para Boiro e Céltica en terceira, pero volven, e xa estuveran nese Alberto Mariano o primer ano, Martín Sánchez ao final coincidiu cos do estudiantil, con Brais no primer ano noso do estudiantil, comigo, eran xogadores que fichabas, que tiñan algo de experiencia en terceira, pero que xa se conocían. Entón, ao final, fichajes era Porrúa, V e pouco máis. Que non está mal, Que non está mal, obviamente. Sí, pero, por exemplo, Porrúa, sabes, non empeza xogando moito tampouco. Lesionase na lomba. Claro. Jode rodilla na lomba. Cando empezamos a andar, porque Concheiro tamén chega ese equipo. Claro. Cando empezamos a andar, parase polo COVID. Imagino que como a maior parte do mundo do fútbol que vos costou que foi unha putada, vamos, que se parara cando estabas tamén. Sí, parouse xusto tendo Compostela na casa e Gala do Estradense esa semana. O sea, era un pouco aburrida xa esa tempada, porque vos estabades en terra un pouco de ninguén. Sí, pero tamén era nosa xuntos sempre en terceira división. Claro, entón tiñamos tamén ilusión de, bueno, chegar o máis arriba posible. Ao final é un recén ascendido, vas décimo e ves nunha traxectoria de ir cara arriba.
E daba a sensación de que eso, precisamente, de que o equipo estaba se formando con xogadores novos e que iba... Que ao final foi o que pasou. Foi o que pasou, porque a seguinte tempada, que foi o ano da reestruturación, ese que había grupos máis pequenos e tal, facedes un temporadón, Ese ano, vaya broma, gañades na última xornada, eu recordo moito ese partido, a U de Ourense, 0-2 na casa, e despois o que veu despois, que hai que, bueno, habría que explicar un pouco como era a liga, que os terceiros, cuartos Sí, era algo, sí. Perdón, algo cuartos, raro. quintos e sextos iban a un grupo e os dous primeiros... Os tres primeiros xogaban entre eles, sí, sí. Un Cristo. Sí, o sea, os tres primeiros de cada grupo, o sea, separouse como é a preferente agora, norte e sur. Os tres primeiros de cada grupo xogaban entre eles para 2 postos de ascenso directo. O cuarto, quinto e sexto de cada grupo xogaban entre eles para 2 postos nas semifinales de ascenso por unha plaza. No voso caso, que no norte estaba Viralbés, Fabril e Silva, e por abaixo estabades vos, o Choco, pode ser? É que na segunda fase non xogábamos contra eles, só Claro. xogábamos contra outro grupo. Claro. Pero reventades a outro grupo, Sí. Menos o Fabril que vos fastidia ali en Coruña, bueno, en Abegondo, pero despois recordo que facedes unha segunda parte de competición moi boa, que gañades todo. Sí, son tópico, pero empezamos moi mal e E acabamos moi ben. hai que dicir unha cousa, o partido que perde ese Estradense dos partidos que xogades non estaba Brais Non Vidal. a brevidade. No. Casualidade? O 4-0 co Depor. Non o Non o creo. creo. Sí, seguramente sea casualidade. Estaba Bueno. Que xogaron no teu sitio? Estaba sancionado. Pois Ese día, acordaste? non lembro, a verdad, porque Funcionaba ese Estradense. Funcionaba. Javicho... Supoño xogaría Javicho, sí. Javicho xogaba tamén de en todos normal. lados, sí. Gustaba moito Vicente a min, Home, un xogador distinto. Sí. É que esos xogadores xa non quedan. É que No. claro, Outra cousa. acaban primeiros nese grupo co Choco tamén que queda segundo e xogades vos os playoffs de ascenso a que iba a ser a segunda ref e fastidiades o Londres. Ganades o Londres, que era un equipazo. O Londres. 0-1. Sí, 0-1 cun golazo de Mulero cando Mítico. estábamos con 10. Vi unha foto de Mulero agora, non sei se... Sí, bien. Está Gypsy cambiado, Kings. Sí, Gypsy Kings, sí. Sí. Sí, está cambiado. Bueno, Sí. sí, pode ir a serie, sí, a verdade é que Todo tatuado. meto tatuajes e uns trucos que Sí. que como veña por Galicia teria que decir que, a ver, Sí, Cantouse. non é para tanto. Na estrada. Sí. Non é para tanto. No. Pero bueno, ese partido xa fora para a Estrada fora espectacular metervos nas semifinais e xogades despois contra Corosa. Que Esa- aparte Corosa hai sempre na estrada, sempre hai Esa rivalidade, sí. esa rivalidade toda a vida. Que si non había moita antes, a partir de aí sí que hai. Sí. Fua. O penalti de Brais Calvo cun home máis, As ese pérdidas de partido. tempo foi un partido moi duro anímicamente. A ver. Foi unha pena. Foi unha pena, sí. Quedastes tocados despois do partido ese. Eu bastante, sí. Pero orgullosos. Sendo sincero. Orgullosos porque non contaba ninguén con vos No. aí, menos vos, seguro, porque bueno, estabades moi ben nese momento, pero Non contaba ninguén con nós igual de fora, pero nós dentro. tivechedes que gañarlle a U de Ourense e acabar moi ben a tempada regular para metervos nese grupo de Sí, pero sabíamos que que ibades entrar. É que aí o mellor era o equipo que, o sea, a nivel de estado de forma Sí. dos Home, máis sí, top. O sin mellor duda. Estradense. É que sí, nós, o sea, eu creo Imparables. que dentro dese vestuario, se me preguntas se estou nesa época, digo, che, ascendemos seguro. O sea, o nivel de confianza que tiñamos, o nivel de pernas, de frescura, de xogo que tiñamos, daba a indicar eso. Pero bueno, chegamos á lomba, non dimos marcado, penalti fallado, Foi unha fatalidade, un pouco. fatalidade e ascenderos. Fastidiabas despois xogaríades contra os Somozas. Credes que tamén Sí. reventabades o... A calquera. Eu penso que nese momento, tal como estábamos, É verdade, É verdade, porque, joder, o Arousa era un equipazo e Era un equipazo. como sufriron ese partido, Que expulsaron a Ross, non, ao principio. usaron a 2 xogadores, sí, a Xa Ross ves. e a... Estaría por... Sí, non me sale o nome. Jódeme que non me salga o nome, porque sei quen é, que era un xogador rapidísimo. Bueno, extremo rapidísimo, non me acordo o nome agora. Pero sí, acórdame que... Pero se pasardes por encima, e joder, era un pouco, pois, bueno, un pouco o preludio deste estradense que está sendo estes anos, Sí. un pouco, non? Porque levaban anos en preferente xa, na estrada tampouco había, sabes? Tiñas un pouco a idea de se subimos a terceira, pois a ver que tal, a ver que pasa, a ver se aguantamos. E ao final, pois aquí estamos, non? Foi- E foi un pouco estes anos onde empezou todo. Un golpe na mesa de decir o Estradense vai ser isto e... É que é complicado tamén, o sea, a mí me parece moi complicado non cambiar, porque o equipo cambiou moito daqui a 15 anos. O sea, este bloque que hai ahora, esta forma de traballar, traer xente nova, sabes? Sin gastar, como fan outros equipos, pasta e tal. O sea, ao final é un equipo importante en terceira. É verdade que axuda tamén a base. É dicir, a xente que queda axuda moito a que
3 chavales non inflúa tanto como en outros equipos. Claro. Ao final Caraván leva aquí, o sea, a vida, Ander leva a vida, Óscar, que ten 24 anos, leva toda a súa vida senior no Estradense, Raúl Mella, Ángel, o sea, son moitos xogadores que son novos, porque con 24 anos son moi novos, pero que levan toda a vida aí. Eso axuda moito tamén. Sí, porque esa seguinte tempada, despois do non ascenso, do caer contra o Arousa, xa tes 26 anos, xa eres todo un veterano, xa o eres, pero a pesar da xuventude. E o que dis, chegan Marcos Mella, chega Raúl Martiñán, Óscar, bueno, rematades oitavos esa tempada, é a última de Mariano, se non me equivoco. Como se vive a marcha dun... Joder, ao final era o voso míster e... Sí, eu vexo... Fin dunha etapa. Sí, eu vexo falta, non? moito desgaste polas dúas partes, tanto de xogadores como de él. Eu vexo que ao final é difícil botar tantos anos, que a xente este contigo todos os anos, porque ao final sempre tes tonterías de que un día xogo e non quería, o sea, un día non xogo e quería xogar, ou porque me quitas, non sei que, bueno, pasan todos os equipos, pero ao final si botas anos, é unha pedra con outra pedra, eu creo que el acabou moi saturado e nos acabamos pois tamén algo que decíamos, igual fai falta algo novo. Que non acabades mal. No, para nada, pero é verdade que ese equipo pois xa tiña as miras de igual poder xogar un playoff e acabamos en metade de táboa pois un pouco con 2-3 meses que non había moito rumbo. Claro. E decides despois deste ano marchar. Sí. Marchades varios, igual tamén un pouco motivado por non sei, motivado porque é o cambio de ciclo para Mariana tamén para varios xogadores, o mellor, víadelo así. Non sei como o tomaron os outros compañeros, eu tomeino como unha oportunidade de aparecer na terceira nun equipo top. É que fuches ti e Martín Sánchez, que casualidade, Borja Míguez. Os primeiros fichaxes do Arousa. Sí, é verdade que Luís non tardou moito en convencerme, porque viñan de descender de segunda ref. Xa solo que te entrene Luís pola trayectoria que tuvo, que che chama Arousa en terceira, pues, non hai moito que pensar. Xa. Cando pois ao final acabas unha temporada non mal, pero descontento. Entón ao final pois xúntase moitos factores que non fan pensar moitas cousas. Que che dixo Luisito? Dixo, neno, vouche facer futbolista, vente. Díxeme, neno, sí, queres xogar ao fútbol, vente. E así foi. Luisito convence ben, Sí, a ver, é verdade que eu xa iba convencido cando me dixo hola, son Luís, quérote por Osa, pero sí, convence fácil. E pitáronvos na estrada, pitáronvos? No, porque eu penso que... A xente entendeu, non? No, aparte deso, sempre que marchei dun sitio non din que falar, me refiero, eu ao final marchei non porque estuvera mal no Estradense, porque non quixera o Estradense ou porque calquera outra historia que a xente poda interpretar mal. Ao final marchei por motivos deportivos e penso que se entendeu perfectamente. Sí, e de feito a xente polo que vexo entendeu perfectamente. Eu na estrada acordo que daquela se hubo certo resquemor, pero eu creo que foi máis con Luisito. Sí, eu penso que máis cos xogadores. Sí, que se generou aí un mal ambiente. É porque era o Arousa tamén, sí, que sempre... Sí, pero bueno, penso roubando Luisito, Sí. Sí, un pouco sí. A ver, é que se levaba, bueno, nada, pues Borja xogaba ali, levaba moito por Estradense, despois levou a 3 por Ousa. Sí, pero bueno, tamén por Rúa marchou do Ousa por Estradense. Claro. Sí, a ver, o fútbol é ao final, é que é o que hai, sabes? Sí, mira por máis voltas. Era un equipo boísimo ese Arousa, home por home, sube directo ese ano o Fabril de Gil Sanz. Vos quedades segundos, estades aí e votades nas semis dos playoffs a U de Ourense. Ti ese ano xógalo todo, ese ano todo. 3-0 na lomba e metedes ao U de Ourense, pero despois chega o Racing Vilalbés. Ese ano sorprendeu moitísimo o Racing Vilalbés. Chegou equipazo tamén. Para nós sorprendeu moito. O sea, para o noso estilo de xogo eu creo que era a kriptonita, digamos. Sí, non? De feito, cando nos tocou foi como o peor que nos podía tocar. Xa caerades na última xornada, non? Sí, xogámonos a Liga, xogámonos a Liga alá, perderamos, que eles tamén xogaban o playoff. Claro. E perderamos contra eles. É verdade que era o estilo de xogo que máis nos perxudicaba a nós. Pero por qué? Non sei, non sei se era polos xogadores, pola forma de xogar nosa e deles, non sei por qué, pero non... Non estades cómodos. Como decía Messi, non se me dá. Sí, empatades un en Vilalba, que a priori é un resultado moi bo, porque despois podes empatar na casa, porque quedades mellor na clasificación, e gañan vos 1-2 na lomba. Marca un golazo Pablo Reis en un empezar. É que eso foi, creo que a tónica deles todo o playoff. Marcar moi cedo o partido de volta, tendo o primer partido pois relativamente
controlado, digamos, pois o Sí. primeiro partido perderon no Bouzas 1-0, pero que no minuto 1 do de volta xa marcan, con nós igual, empatan e xa o primeiro xa marcan, entón ao final tamén Deuselles ben. Deuselles ben. E Santomé na portería metelle ti un gol, Efectivamente, ainda por riba recordo Santomé perfectamente. ese playoff, Espectacular. espectacular. Pois mira, escapósevos aí porque despois era La Calzada, que era un equipo de La Rioja Sí, bastante... que bueno, preguntei por eles, Fluxiño, sí, fluxiño. deixémolo neso, sí. Teía xogado en segunda ref, Brais. Sí, magua, a verdade que sí. Que pasou? Bueno, ainda hai tempo. Sí, sí, sí. Xogar no segundo ref. Sí, claro. Que pasou o ano seguinte? Porque eso é algo que nos chamou moito a atención, porque é como que tes menos protagonismo, chega a Mella do Estradense, con Cheiro, en Jamio, e non chegas aos 1000 minutos, que creo que é a única vez, xunto co Estudiantil que falábamos antes, que non chegas. Que pasou aí? Con Luisito ou... É verdad que reforcese moito o medio campo porque eu penso que facía falta. Marchan a Vélez anda, quedaba eu solo. Sí. Entón penso que facía falta tamén renovar eso. Luis ao final quería 22 xogadores de ter 2 onces, bueno, 4 mediocentros. É verdad que primeiro aposta por Concheiro en Jamio, nada que decir, eu seguía traballando, dou entrado no 11, ben por traballo, polo que fora, lesioname contra o Estradense. Mira ti. Mala sorte. Lesioname contra o Estradense, eu creo que estaba no meu mellor momento, sin duda, desde que empecé a xogar. Lesioname contra o Estradense, da rodilla. Desde a xogar ao fútbol? Sí. Nese momento atopábame increíblemente ben. Con 28 anos. Sí, o sea, físicamente, a nivel mental, estaba moi ben. Lesionome, baixón, tardo bastante en recuperarme, hasta diciembre non volvo a competir, e despois, bueno, o equipo xa está medianamente feito, é verdade que, bueno, o desgaste da relación con Luis un pouco, e non acabo de sumar minutos. Se xogaba de inicio, pois no 45 iba fora, non acabo de sumar minutos. Claro, ao final Tiñeche algún mote? Pois non, así directamente Roñón chamábame, pero moito máis non me lembro que tuvera así un mote, si que había xogado. Sí, de feito, bueno, está a mítica anécdota esta de Sila, 11 con motes e todo eso. Estaba Sila nese equipo? Sí, os 2 anos, sí. Como chamaba Sila? Blanco. Que irónico, Luis. Sí, no, ten tido charlas moi boas de rirse moito. E a Borja? Que lle chamaba a Borja? Pois trastornado, chamáballe bastante eu e el. É que claro, non quero chamarlle algo que eu chamáballe a Borja porque está moi mal da cabeza falando ben. Borja está mal da cabeza? Sí, é un personaje moi bo. Pinta así de Tolundrán. Traedeo, porque sorprendería. Sí. Non sei a Borja, a verdad. A Borja? Non me lembro. Si chamaba Calvo moitas veces tamén. Indo ao básico. Non pensou moito. Pero bueno, por exemplo, ese playoff xogou todo. Sí, é que é curioso, nós vemos que de repente chega o playoff, vinganza contra o Ourense, que os eliminades e xogas 90 minutazos, pero despois derrota na Lomba e Luisito quítate no descanso perdendo 0-1. Sí, eu estaba un pouco tocado esa semana. Bueno, no descanso decidiume quitar. Estaba xogando de central, de feito, con defensa 3, decidiume quitar e, bueno, non, tampouco, o sea, sentoume mal porque ao final todos queremos xogar, pero vindo do que viña toda a temporada tampouco me extrañou. Xa. Perdedes contra o de Ourense que se vinga do ano anterior. Foi dura esa, con gol de Labrada no minuto 117. Sí, a verdade que me jodeu moito. Ese sí que foi como un fin de ciclo en Arousa que... Porque era un equipo feito para ascender ao final, non? Sí, os 2 anos. A ver, a Arousa ao final sempre ten que ascender, non? Cando está en terceira. Sí, é unha obligación, obligación ascender, pois ter un equipo con tanta masa social nunha vila como é Vila García é casi obligatorio estar en segunda red. Por que crees que Luisito non quixo falar do Arousa aquí? Pois eu entendo que é porque creo que a xente tamén se leva unha mala imagen de todo o que pasou entre un ano e outro. Bueno, cada un decide si falar sobre un club ou non. Eu penso que é por eso. Bueno, el decide non falar, pois será por algo. Temos aquí unha pregunta, non sei como se lee isto. Como se lee isto? Herbigis ou algo así. XGis, ou sabe Dios. Pregúntanos, non podedes adaptarte ao Arousa?
Polo que dixo, eu creo que sí, pero... Eu penso que me adaptei moi ben a todo. Que foi o que che fallou mellor para non... Eu penso para non que seguir ali? é verdad que o ano que un Volvo o Estradense ese ano pois hai negociacións para seguir ali porque, joder, estou cómodo nun equipo bo, nun campo bo, con xente na grada que anima, que tal, o sea, nun ambiente de fútbol que ao final todo futbolista quere achegarse ao máis profesional, ao final a lomba xogas nun estadio. Como din por aí, que xogaches en estadios, pois eu xoguei na lomba, sabes? Sí. De local. Sí que é verdad que a xente di que xogar na lomba é complicado, pero para min non, para min é fútbol, que se van as cousas mal te piten, pois tomas polo cu. Apreta o collón e que fai que cambien, sabes? Eu son desa mentalidade. E non penso que me costara adaptarme, eu penso que, bueno, o segundo ano non tuve a confianza de Luís, pois posto por dos xogadores, listo, e o primeiro ano xoguei no todo, ao final. Sí. Non seguín ali, bueno, pois, porque as negociacións non se deron. Sí. Volta a casa. Volves O a ano Estrada. pasado. E como foi esta volta a casa? Bueno, eles xa estarían pendientes de que non xogabas ali moito e tal. A ver, é verdad que Toño cada pouco sí que me falaba de ollo. Cando ves? Incluso o verán que xogo todo tamén me chama, e digo, mira Toño, o sea, non vou marchar de aquí. E bueno, é verdad que tamén necesitaba volver a xogar, porque ao final é o que queres como futbolista. Marchou Luís. Marchou Luís, sí, pero as negociacións non se deron. Michel, sí. Michel, bueno, podía contar conmigo, díxome que bueno, que quedaba todo en mans do director deportivo. Non chegamos a un acordo, bueno, penso que... económico. Sí, bueno, un acordo un pouco de todo, porque ao final se queres profesionalizar un club, tens que profesionalizarlo en todos os aspectos. A que te refires? De estar de mañá, me refiero. Ao final, xente que traballa... Claro, que ti aí, se chegas a ese ti que... Claro, tes traballos, tes o teu traballo e tal. E se che chega, claro, unha oportunidade desas de... Claro, o sea... É complicado, tens que deixar o chollo. Claro, entonces ao final tamén económicamente hai que vivir. Claro. Hai que manter os Hai que fillos. manter o fillo. Daquela non tiño fillo, pero bueno, estaba a miña a día doxe a miña muller. Quero dicir, teño unha vida, teño que pagar un alquiler con comida. Se estou traballando non é por gusto. Claro, terías que optar a un soldo moi bo para deixar o traballo. Claro, está unha tesitura que tedes os futbolistas desta categoría que é complicado. Ao final, ao ser semiprofesional, estás sempre nese pequeno fío de hasta onde podo tirar dun lado e do outro. Teño 30 anos, daquela tiña 29. Claro. Xa non estou en edad de arriesgarme e dicir, bueno, vivo con meus pais, podo arriesgarme isto. Claro. Está claro. Entón, volta a casa e para facer, non sei se o esperabades, un ano histórico. Segundos, con así un pouco de aura, porque Javicho Menuti aos mandos, Exacto. Tamén foi unha das cousas que máis me atreu. Sí? Sí. Non sei, foi o que che atreu, non o que ao mellor podía dicir, no, ao contrario. No, ao contrario. De feito, chámame Manuti. Tamén. É que che digo, Manuti, para convencerte. A brúxula, quero que sexas ti, Brais. Queres que seas o novo Manuti. Xa sabes como son, vente. Pouco máis. É verdade que... Había dúbidas, porque eu estuvera no Sporting Estrada, creo, segunda autonómica, creo que acabaron votando. Sí, por malos resultados, sí. Xa ves, como e ao final, mira ti. Pero bueno, eu creo que nese Sporting Estrada estaba buscando unha forma de xogar que ese Sporting Estrada non lle viña ben. E logo? Porque ti depende dos xogadores, tens que adaptar. Como entrenador, penso eu, vamos. El creo que é moi da escuela de Barça, todo eso, gusta moito pois sair desde atrás, que si combinar non sei que tal, pois hai equipos nos que non podes. Xa sea porque a xente de atrás non ten bo pé, porque a xente prefire correr o espacio, porque tes un punta que non sabe xogar de espaldas, depende do que teñas. Eu penso que ese Sporting non se adaptaba, non sei por qué. O sea, non sei cal deses motivos de todos o que pode haber. Que non lle apuntaban. Sí, no, que va. E coñate, era bo equipo. Compartí en vestuario con moi bo equipo. O 90% deles. Está Juanín ahora ali. Sí. Entón eu penso que por eso non lle funcionou no Sport, non por outra cousa. E que? Como foi? Porque o pobo volcouse por completo, a medida que pasaba a tempada estaba aí metido e se daba a sensación de que era un equipo moi forte. É que non sei se ao principio, o sea, evidente, non creo que ao principio contardes con facer unha temporada así, pero... Eu sí. O sea, sonará flipado, pero eu dixen a Toño, se firme para xogar o playoff. O sea, tíelo claro, tío. Así lle dixen. E o resto do vestuario, para que chegara algo, había que dentro do vestuario víase a xente que había, as ganas que se tiñan, sobre todo, porque viñamos moitos xogadores de mal ano.
eu non xogara no Estrense, no Arosa, Mella viña de Arosa e tampouco xogara moito, por rúa viña de facer un mal ano. Por rúa Gamarra viña do Viveiro. Por rúa todos os do Estradense. Jaichenko vende descender con 15-20 puntos co Pontevedra B. Sí. Gamarra viña, creo Do que igual Viveiro. era o que máis Do Viveiro, do que se mellor marcara viña, que marcara 8-10 goles no Viveiro, pero bueno, viñamos todos a un ano de decir non se pode repetir, nós temos que demostrar que valemos para a terceira división. E convertiuse no club deportivo, club divertido Estradense, bueno, eso xa se convertira falla. Sí, é que Sí, club divertido. realmente moi Estradense. divertido, porque erades unha piña no vestiario, levades vos todos moi ben, o sea, Sí, eso é foi un pouco clave, non? Unha das cousas que, bueno, nos inculcaron cando chegamos Manu Tijavicho, Vicente, bueno, todos eses veteranos, Hai que sair. que primeiro hai que ser piña. Sí. Eu xa o vivira noutros vestuarios, pero bueno, no Estradense como que se leva máis eso, o sea que se incide moito máis neso. Saídes moito? Non, eu Ahora xa non. agora xa non, pero bueno, é verdad que é máis de pinchos, de tomar algo, de xogar ali a pocha ou o truco que se leva moito na estrada. Máis que de salir de festa. Chegades ao playoff, eliminades primeiro o Noia, 1-1 ali e 2-0 na casa. Eu recordo ese partido, recital de Brais Vidal, hai que dicilo. E despois pois chega a Sarriana, de Eros López. Joderon, pois. Sí, xa na Liga. O gran debe que tuvemos ese ano que os de arriba nin empatamos. Como se suele decir. Eu penso que merecíamos máis. A ver, é que Sobre todo Home, roubaron. na ida O roubo Eros. na ida non houve partido, sinceramente eu penso que na ida foron superiores eles, eliuxes o que querían e o plantexamento e nós non supemos racionar, matounos o segundo gol, penso, 2-0. pero tamén penso que na volta os tiñamos. Que na volta foi moi mala sorte. O penalti fallado. Gamarra. A expulsión de Eu Gamarra. xa non quero chegar ao penalti. Eu penso que o penalti influe, obviamente, non vai influir, pero ainda que non, o sea, ainda non metendo o penalti, se Gamarra nos expulsa no seguinte minuto, empaquetámoslos. Eu teño a sensación de que van para dentro. Que opinas Pola súa do sensación. colexiado tras esa expulsión? Pois que estaba moi nervioso. Quentouse. Sí, é que non podes expulsar un xogador nun playoff sin ver as accións. Quentouse, Non Tamén- podes expulsar un xogador por dúas accións que non ves. Eu só digo eso. Despois interpretar que foi, non foi, o que sea, mira, é fútbol. Pero Gamarra tamén sempre xoga ao límite, estaría avisado o que fora. A ver, non vou dicir que foi roubo porque viñamos dun 2-0 que non... Eu vi opcións ese día. Aparte, tal como estaba o campo ese É o día, partido. É o partido tamén, eles non pasaron de medio campo. sí, no, Dieros eles non pasaron que do campo. tiñan os collóns aquí. Cando foi o penalti, Eu creo que si se paga un 0 Estradense que... Porque un 2-0 valía Paso vos. Estradense. Sí. Ah, No, xa ves. tuvémolas. Ainda con 10 tuvémolas. O sea, eu creo que o que máis me jode dese partido é non darlle un gol a toda a xente que veo. Porque tuvémolas de todos os colores. Pero Pero bueno. claro, aparece unha figura como Santomé no outro playoff, pois aparece un César Pirot. César Pirot. Pero bueno, tamén é certo que a xente agradece moito, a pesar de que non se pudera, que da fatalidade dese partido, agradece moito porque creo que bateuse o récord de socios este ano. Despois desos, non? Creo, Sí, a verdade que, bueno, demos enganchado outra vez a xente do Pobo que desde a Baiuca que eu pisei na. Xogaches na... Xoguei na Baiuca. Do Do estudiantil. Co estudiantil. Sí. Campo Baiuca mítico, era... No, de local, porque houve unha época Ah, de de local, estudiantil, sí, en pretemporada, sí. Xogar de salida. E adestrábamos ali. Campo molaba o campo campo. molaba moito. A Molaba ver, é que a moito. mí un campo de erva. Xa. Entón, Centro. Que pena. sí. Que o Pena, quitaron. a verdade que sí. Porque os terrenos valen moita pasta. Sí, non? Non entremos Non entremos aí, non? Non entremos aí. Sí, eu penso que enganchamos outra vez ao pobo a ir ao campo. Ao final é un pouco o que pasa aquí en Santiago, creo. Ao final sacaron o campo de Santa Isabel, que é onde todo o mundo podía ir a pé, podía ir de calquer forma e metes en San Lázaro. Ao final a xente tampouco tira moito para ir. É verdad. Eu penso que un pouco que fixemos este ano pasado foi enganchar a xente de que volvera ao Collesen o fútbol. coche. Sí, que baixaran Xa. os Sí, é que é certo. O sea, é complicado. Antes no Bayuca sí que había ese ambiente porque a xente maior, por exemplo, podía ir andando. Os nenos, ahora é máis complicado, tens que ir en coche. E sí que é certo que non, eu nunca vira o estrade, o sea, o campo como está agora. Claro. Como ves ahora en calquer partido que hai moita xente. Sí, este ano, claro, tras un ano tan bo, pois evidentemente vanche quitar xogadores. Quitan vos o voso tridente, a Jaichenko Gamarra por rúa,
Non sei que tal, como estades este ano, a xente está enganchada, estades como ca sensación esa de vamos a estar aí arriba. A ver, non só nos quitan eses tres, tamén nos quitan a Juanín e a Fuentes. Bueno, Fuentes marcha e Juanín deixo. Quero dicir, ao final, todo a xente de arriba non temos a ninguén. Todo cambia. É a zona diferencial Braescalvo. de Braescalvo. É verdade, bueno, como estaba pensando non só en delanteros, olvidame a Braescalvo. É que claro, toda a xente de arriba marcha. É o máis complicado para despois xuntar xogadores. Eu penso que o que máis nos está cotando é que a xente de arriba se conoce. E que tal se fixo? Porque o cambio, o sea, supleuse ben a estes xogadores que marcharon. Chegou Pedrosa. Eu penso que sí. O sea, penso que si fixo o traballo a nivel de fichar xogadores. Penso que hai bons xogadores. De feito, hai máis para... Doblas exposicións. Sí, doblas exposicións. Hai moi bo nivel. Que pasa? Hai que coñecerse. Costa. Son novos aínda. Sí, son moi novos. Pois a verdade que me sorprenderon todos os que chegaron. Ian sorprendeume, Gerard sorprendeume moitísimo, Alex Delgado tamén moitísimo, Padín, é que me sinceramente sorprendeume moito. Dos por posición. Ahora hai máis. Eu comentaba antes, a mí amplitude de plantilla. Eran moi bons os tres do ano pasado, os tres que xogaban diante, pero eu creo que o equipo é máis completo agora. Sí. Dependedes máis quizás de Dani Pedrosa para os goles, pero mira ti, se hai que depender de Pedrosa, pois adiante. Pois depende, que non escoite el, porque senón a ver a decide que me leva, pero é que creo que Pedrosa en calquera equipo de terceira, calquera equipo de terceira dependería dos goles de Pedrosa seguramente. Probablemente. Eu sinceramente penso que sería titular en todos. Que dis, Mou? Que dis? Está señalando a bandeira dos Somozas. Dos Somozas. Do Compos. Bueno. É o club que lle paga. Pois mira, o Compos non ten un goleador referente agora mesmo. Bueno, Maceira ten os días. É verdad. Olvidádaseme Maceira. Entón que este ano cal é o obxectivo do equipo? Home, penso que andar como o ano pasado. Volver a meterse no playoff. Sin dúbida. Eso sin dúbida e que chegue. Vendo hasta onde estamos chegando ahora mismo, pues parece que o objetivo ten que ser entrar en playoff, pero bueno. Non meterse en playoff sería un fracaso, dirías. Pa vos. Para min, sí. Personalmente. Levas 3 goliños esta tempada, un en Copa, pero sí, oye, andas goleador, conta igual, para as primas por gol que non me pagan. Conta igual. Pero que este ano que nunca metiches 3 goles, vai nin a mitad de tempada. Sí, tamén ano pasado marcara 2 en outubro, hasta outubro e quedou aí. Está no teu prime agora. Sí. Estás no teu prime. Goleador, sí. Cal foi o ano que vi de máis goles? Este. E o ano pasado que meteu 2. Nunca foi un goleador, Brais. No, a verdade que non. Pero agora estáse sumando. Tampouco é que me pelexe por tirar penaltis ou tirar faltas ou tal, dame relativamente igual. Me refiero, se as van meter. E cambiaches algo de a tua posición? Cambiou algo ao largo dos anos? Ou máis ou menos seguís xogando exactamente igual? No, é que claro, de novo xogaba con Samu no medio e xa era o que tiraba para diante. Despois xa foi outros xogadores que tiraban para diante. E ao final sempre foi un pouco máis posicional que outro medio centro xogara comigo. Temos unha pregunta que queremos facerche que é que 4 futbolistas, un por línea, ficharías para o Estradense? Non vale que xogases con eles. Da terceira, Vale, desta terceira. É que mola estas preguntas. Sí. Pois porteiro, o que van decir todo o mundo, Santomé. É o mellor? Pa min sí. Non che gusta, eu que sei, Brais Pereiro? Gústame. Cobo, bueno, Cobo sí. Sí, pero bueno. Con Cobo xogache? No. Que faise moi pequeno todo con Santomé. Paréceme un porteiro outra categoría. Sí, a ver, eso é moi non conocía de nada. Sorprendeume moitísimo. O sea, viña unha parada que eso non é desta categoría. Borja Rey? Borja Rey tamén me gusta moito. Algún underground? Ayú, este do Viveiro, ahora compañeiro teu na Sí, selección. pero xogui con él. Claro. Vale, non conta. Igual que Andrés Álvarez, tamén me gusta. Claro, moi bon. Hai vos porteiros. Sí, ahora que estamos botando así un pouco para atrás, sí que hai moi bons porteiros. Sí, boa barba. Sí. Ben perfiladiña. Olliño. Santomé de porteiro, defensa? Defensa, que non xogara con él. Con quen me gustaría? Aquí é complicado, É complicado. Claro, porque tirarías da selección Cabarcos. seguro. Alex Cabarcos. O máis bo chaval, Sí, ibas te levar ben con él. Sí, que me dixeron que é moi bo chaval, pero que me parece unha locura de lateral. Unha motocicleta. Aparte é moi calidoso. E ten unha calidad increíble. Ten moita técnica. Demostrou no reto NVF. Para min foi o mellor que pasou. Para ganar os anos non é fácil. Técnicamente xa. No, visto, a verdad que era complicado. O nivel que puxachedes era complicado de batir. No, Cabarcos. Hai que ir a Estrada, Que cabrón.
Cabarcos lateral e un medio centro, un media punta ou alguén no medio. Medio centro, Diego Uzal, sin duda. Diego Zal. Para mí, Infravalorado, sin duda. seguramente. Sin duda. Mm. Arriba... Para non depender tanto de Pedrosa. Que che Un pode goleador. decir arriba? Que me gusta a terceira división. Buah. Non hai un boom, Complicado. Non hai un que se date moito, a xogar con Pedrosa. Nah, é complicado. Sí, é Pedrosa. complicado. Estou botando así Sí. un pouco a vista atrás. Mira, pois con Pedrosa xogaba Santi Gegunde no seu día. Eu tamén xoguei con Santi. Ah, sí. No Arousa. No Arousa, Sí, claro. sí. Un dianteiro. Pois vouche decir... Gastón Celerino, veña, que cheira ben. Hostia. Cheira ben. Para min é o que Cheira ben. é o Como máis- que cheira é ben? o máis sorprendente de todo. É o único xogador que me sorprendeu nun campo de fútbol. Ah, que cheira de verdade ben. Cheira ben, cheira a Colonia, Hostia, pero top, Que maravilla, que me dera cheirar É a todo o Celerino. mundo que Tamén o di. Tamén o di. É o que máis me sorprendeu, Habrá que Pois pregun- Celerino, mira, Celerino creo que sería un punta que quedaría Solo ben polo- a Pedrosa. No, quedaría ben a Pedrosa. Porque é un xogador así de área, Sí, de, diferencias. de fichar os centrales, de Sí. tal. Mira. Moi interesante. Hostia, mira. Queda aí para Toño Cambas. Sí, se se Antonio. quere- Xa sabes. Que se mova. A Sí, Gastón. sí, sí. Sí, señor. Pois temos aquí unha pregunta, que era, cal é o xogador que máis che jode marcar dentro da categoría? O que máis che gusta marcar será Cellerino, non? Polo aroma. Sí, claro. Celerino. É o que... O que Non lle decides, non lle decides a Celle. Sí, eu digo eu sempre. Aparte, a ver, nos carros suelen me tocar así o que mellor vai ou tal, e sempre me toca. E digo, joder, que ben hueles. É mi aroma, sí. Sí. E non che dixo que colonia usaba? Ou... No, voulle preguntar. O siguiente Pregúntale, partido, ai, que na volta colonios, lle preguntar. É o xogador que máis o teu favorito de marcar, Cellerino, entonces. Un xogador que che moleste xogar contra ele, que che resulta incómodo de Sobre cubrir todo no os que medio. son así máis de Guerrilleiros. moverse moito, de, o sea, que sean altos, fuertes, ese, bueno, máis ou menos vas batendo, que son, eu que sei, explosivos, veloces, bueno, pues pero os que son así ratillas de que che moven para un lado para outro, de que son habilidosos, o sea, agora estaba pensando en Acel, que para mí foi o que máis me costou ano pasado. Os xogadores, sí. Non sei, xogadores Non é malo, media puntas, sí. Aldán. Sí, xogadores así que son habilidosos que, non sei, Lucas Camba, xogadores así Sí. jodidos. Sí, señor. Despois, que temos unha pregunta, se non tiveches ofertas, eu que sei, dun Compus ou algo así, sorprende un pouco que, joder, sendo un dos futbolistas dos mellores, a ver, é a realidade, non? Dos mellores mediocentros da toda a categoría, que non o mellor, bueno, xa veo a Arousa no seu día, non sei, O este mellor, verán. os equipos tamén saben que, bueno, Claro, que estás priorizas o mellor cómodo. máis estabilidade que irte a xogar a Viveiro para ganar. Claro. Supoño que ofertas tes. Sí, ofertas, bueno, non teño moitas porque ao final aquí na Redonda tampouco viaxa moito equipo en terceira división. Pero Segunda nada. no, nunca. Chama a atención. Bueno, non sei, a xente pois decide outros xogadores, eu non sei. Eu sei que as ofertas da Redonda é complicado, entón pois bueno, equipos top aquí cerca ou equipos así que máis tal poden ser o Compos e a Arousa, ao final no Arousa xoguei, o Compos pois nunca se deu de momento. De momento. Nunca se sabe, a ver. Nunca se sabe, pero cal é o teu obxectivo a nivel fútbol? Así estás ben? Gustaríache probar a segunda ref nalgún momento? A ver, é Crees verdade que xogar na segunda ref estaría ben, máis que nada para ver tamén o nivel que hai por aí adiante. É verdade que, bueno, un pouco ca selección vas vendo tamén o que pode haber por aí adiante, pero, bueno, nunca estaría mal. É verdade que a día de hoxe se me faría máis complicado o tema de botar todo o fin de fora, non ver a familia, bueno, é máis complicado. Claro. Pero, bueno, tamén é unha espiniña que queda aí despois de tantos playoffs e quedar sempre ás portas, pois tamén é unha espina. E o do Compos, sendo de Santiago, Sí, gustaría xogar no Compos. Sí, eu iba a San Lázaro andando con meu abuelo de pequeno a verlo en segunda división. Xa ves. Quero decir, obviamente sería algo moi bo. Meu abuelo sigue vivo, ven a verme a todos os partidos. Imagínate. Ainda outro día fomos cando marchamos para Palencia, ali estaba en San Lázaro para despedirse, o sea, el vive moito. Home, É unha alegría que lle das, eh? sí, gustaríame. A ver, a quen de Santiago non lle gustaría xogar no Compos? Ollo que este clip nuns anos... Non, poucos quedan aí. Temos unha pregunta que é sintes polo Estradense, ahora, despois de tantos anos, e outra de Hugo Puente, que di que é o que máis te gusta da afición do Estradense. Ambas. Se pode, se queres englobala. Pois. Sí, a afición de Estarense, a verdad que a intensidade co que vive todo. Porque é verdad que de nada fan mundo. Porque, joder, nos sentimos futbolistas profesionales o ano pasado. Somos 4 amigos que lle pegan patadas a un balón.
literal. Joder, os recibimentos que houve ano pasado de nada fixeron que nos sentiramos, pois, non sei, Bellingham, Messi compañía. Por Rúa Di María. Di María, sí. No Estradense, ao final é o equipo da miña vida, queres que non. Pois na base do Santiago, pois non senior é o Estradense, é o equipo da miña vida, o clube que me acollou desde que cheguei como un fillo, a afición igual, encaixei ben, de feito moita xente pensa que son da Estrada, Sí. pero non, son de Santiago. Xa ves. Orgulloso picheleiro, pero sí que é verdad que, bueno, acolleronme como un máis, ainda marchando para Arosa, é verdad que eu penso que fixen cousas ben en todo momento, porque en todo momento nunca escondín nada, nin dixen nada, pero bueno, no regreso tampouco, nin cando volvín como camiseta da Arosa, nin cando... Nin se notou, No, nin cando volvín como xogador pasou nada, eu penso que, bueno, que ao final eso, estou como na miña casa. Entón, se te retiras aí, tampouco pasa nada. Non pasaría nada. No compes, se te retiras no Estradas. Mira como amarra. Non pasaría nada, non pasaría nada. Despois temos o tema selección galega, que ves de xogar esta fin de pasada a Copa das Rexións. Que vos clasificastes aí con un pouco de polémica, non? Sí, un pouco como foi a historia? nos despachos. Nos despachos. A ver, a historia, claro, despois todo o mundo sabía da historia, pero bueno, a historia foi un pouco que Óscar, o Lubi, chamámoslle, mirou no móvil, porque, bueno, molalle moito mirar no móvil as alineacións e todo eso, mirou despois do partido onde xogaron que nos marcaron o primeiro gol de falta, xusto me enseñou, oye, mira, xogou Conference, tal, e xeñe, como? A ver... Non pode. Non pode, claro. Non pode ter ficha profesional. Non pode como xogar outra competición UEFA e xogar a Regions Cup. Entón eu dixenllo a Fran Carrillo, el dixo a Jorge o delegado, e dixo como mandade capturas deso, tal, non sei que, porque claro, hai un antecedente que cando xogamos a fase europea que ganamos, Pablo Rubio non pudera ir porque tamén lle pasara a mesma situación, eso que Pablo Rubio solo estaba no equipo. Solo estaba no equipo, que estaba lesionado daquela. Pero este xogador xogou 4 partidos. Entón, Por claro, ser este xogador un pouco flipado, non? Sí, un pouco flipado porque Juan Cambón, que neste momento pode chamar que é un pouco apiroladiño, porque A piroladiño Juan Cambón. non darse conta no partido que che di eso, é que no partido dille estaban picados e dille a mítica de, pero tú a quién le empataste? Que yo jugué Conference. Sabes? Tamén o outro... Que retrasado. Sabes, outro tamén media neuroiña, sabes? sí, Sí, con Marco Pirata. Sí. Sí. Juan, que me cae, vamos, increíble. ¿Ves? Bueno, xoguei con él na selección, se non fichaba po Estradense. Era boa fichaxe tamén. Moi boa fichaxe. Gústanos aquí moito. A mí encántame. Encántame. Como non? Dimo que non. Sí. Non leva moito, No, é que para mí o único que lle falta é que non ten moito gol, pero ademais é un xogadorazo. Sí. Para mí é un xogadorazo. Nada, con Juan dixo eso, claro, despois empezaron a ser historias de, claro, este non sei canto, e bueno, ao final sabíamos que tiñamos a sartén polo man. E agora clasificados. En que equipo xoga o fulano ese, por curiosidade? Sabes? Eu sei que xogaba en... O sea, eu cando... San Josep, non? Sí, San Josep, sí, no San Josep xogaba en Gibraltar, sí. Ostra, que curioso. Mítico dos andaluces, que irán ali... Sí, irán ali media temporada e... Cobrar un pouco, xogar a Europa e mira ti, e joder a clasificación a súa comunidade. Sí. Bueno, un bo Erasmus. Sí. E entón que tal con Manolo García? Porque, bueno, ti xa fuches campeón de Europa, Brais, estiveches con Iván Cancela. Non sei se cambia moito agora o tema con Manolo. Cambia, non? Ao final, cada entrenador é un mundo. Cargouse a pesos pesados do vestiario, Aí hai medio polémica. Sí, creo que hai alguna polémica por aí que se comenta, sí, pero bueno, metodoloxías distintas de adestrar de todo, ao final cada entrenador é un mundo. Con Iván era unha cousa, con Manolo é outra, e se ven outro seleccionador despois e eu teño sorte de seguir indo, pois vai ser outra. Ti a quen prefires? Ahora mismo? Manolo. Claro. Home, no. Pero como recordas aquela victoria con Galicia espectacular, non? O sea, eso tivo que ser... Para min foi unha experiencia increíble, porque eu non fui unha selección nin do meu barrio, quero dicir, nunca na miña vida. Sí. A primeira vez que iba a selección foi a galega esta, que ganamos a competición esa. Entón estás 10 días nun hotel sentíndote futbolista con todas as ventaxas de sentirte futbolista de alimentación, fisios, preparación, campos. Ao final xogamos na casa, que eu estaba no Arosa, era xogar na casa, o sea... Sí. Que guai. A única espiniña que Copa esa temporada, o sea, ese mes estaba increíble, xo Copa en Medeus. Claro. No medio, Sí, no medio. É a única espiniña que podo ter deso, nada máis. Pero ahora a Copa non está indo, No, ahora a Copa non está indo.
Algo terá que facer para cambiarlo. Dar bo nivel coa Londras. Bueno, temos unha pregunta de Iñaki Martínez, que foi Sí. compañeiro teu. Pregunta complicada. Sí. Ou non sei. Que pregunta, que prefires? Non ascender nunca co Estradense e seguir sendo campeón de Europa ou ascender este ano e devolver a medalla? É boísimo, Devolver a medalla. Pero eu sospeitaba que ibas contestar. Sí, eu creo que tamén. Devolver a medalla. É que ao final ascender está ben, xogar segunda. Esa medalla, ao final, Sí. é material. Sí, Sí. a verdade é que sí. E a experiencia xa tes, o que dicías, de Por estar... A experiencia, eu sei, non? Se fai falta busco en Google, sabes? As fotos do día que fue un campeón. Eso é verdad, visto así. Preguntas especiais. Temos unha que di, de parte dos colegas do fútbol, que significa cruzar o Mississippi na noite santiaguesa? Cruzar o Mississippi, hostia. Pois eso é pasar da zona bella á zona nova. Cruzar o Mississippi. Cruzar o Mississippi. É Está dicir, retirarse ás 4 da mañá ou chegar co sol. Ás 8 ou 9. Certo. É verdade, Pero parece normal estar xogando ao Candy Crush mentras entrenamos. Eso, mister. E despois non sabes nin cando xogamos. Nin como xestionar o equipo. Tranquilo, rapaces, que parece que nacistes onte. Gracias ao club, teño todo controlado. A revolucionaria aplicación O Club chega para transformar o mundo do noso fútbol. Grazas a O Club, adestradores, xogadores e pais poderán xestionar entre todos un equipo de fútbol. Pero vainos recordar os horarios de entrenamiento, o club. Pois claro, O club será un punto de encontro para pais e xogadores. obvio, pequeno amigo. Con O Club terás todo relacionado co teu equipo ou o dos teus rapaces. Como nos gusta o club. Cruzando o Mississippi. E mellores tackles na zona bella ou no campo? Na zona bella, na estación de bus na estación de tren de Coruña, hai moitos. Explica. Tackles. Sí, eu para celebrar cumpleanos da xente, pois levantaba de festa. A ver. Levantábalos. Sí, pois iba por detrás, Sacho, e levantaba. Pero quen querería ser teu amigo? Todos, sí, encantaba estar de cumpleanos. Ao final era como... Sachadón, Sí, pero un sachadón histórico. E no teu cumple, alguén che devolvía a xogar? Intentábano, pero Era grande. era complicado, sí. Pero sí, sachos históricos teño visto vos. Tes algún vídeo de Sachos sachos? doble, sí, eu non, pero a xente ten, porque eu perdín moito material de cando cambiei a Apple. Si teño, hai vídeos Sacho doble a Óscar e Mateo Mariño cumplen o mismo día Sacho doble. Sí. Óscar e Mateo. Sí, lateral izquierdo, izquierdo, sí, cumplen o mismo día. Mira ti. Non podías salir de aquí sin mencionar a Mateo Mariño, que me senón mátame. É verdade, Tiñamos por aí apuntado o nome de Mateo en algún momento, pero non sei por que non saiu. De parte de Ander, por que todo comezou no século XIX, no Itaza na que coñeciches a túa actual muller? Sí, señor. Ollo, Eu creo que igual é a primeira e a única parella que saliu do século IX. Sí. A verdade é que sí, conocín ali, vina, e dixen, a verdade é que nunca funde atreverme a falarlle a mulleres, nin nada deso, pero vina e dixen, esta é a miña. Non podo non ir. O sea, aínda que sea que me diga ahora, sabes? Sí. Non podo non ir. Bueno, pois de aí saliu. Fuches A ver, pero conta ben a historia, Brais. No, foi así, literal, o sea, salimos en... Ibas con Ander solo? No, iba con Ander, con Emi Carril, mítico medio centro tamén. Moito xogo contigo tamén. Sí, e José Antonio Caneda. O fillo, bueno, da tenda de Caneda Deportes de aquí. Nada, era o Apóstol. Demasiada xente, Sí, a mí non me molaba, de feito casi non salgo. E mira, Menos mal que saliste. non chego a salir. Eso pasa así, se está pa ti, está pa ti. Nada, entramos ali, facía moitísimo calor, nada, ca tontería dos ventiladores, pois foi o primeiro que lle dixenlle, ui, o ventilador este non va, E dixo, ai, Sí. Agora, pareciches igual, pero se non con eso non ligabas, macho. Sí, no, pero de noite todos somos guapos. Bueno, algúns máis que outros, pero que? Chamáchelle século XIX. Sí. Sí. Pero da igual, home. Sí, foi como me dixo Ander. A mellor había aí algún xogo de palabras ou... No, século IX. Bueno, pois así Tamén foi, non? nos dixonos Ander que que che preguntáramos por Lukaku. Eso non entendimos moi ben. Romelu. Romelu. Eu cando entereime que iba a ser un neno, pois estaba ca coña de Proxecto Mbappé.
Teño que facer un Mbappé. O sea, Sí. teño que sacar a traballar. Se te chegas a ir do cor de Mbappé, preocúpate. Sí, no, claro, aí xa lle diría, bueno, gracias por todo, sabes? Eu non son racista, pero hai certos puntos que non podemos Bueno, non falar. sei se a tua muller é moi morena. No, que va, blanquiña como a mí, somos como leite. Vale. Romelu é porque, claro, o proxecto Mbappé quedou en nada porque o tipo é un jabalí. O sea, hai un becerrazo. Sí. Sí, o meu fillo é un animal. O sea, ten uns Pero- brazos que me collo polo peito, xa, ten 9 meses e collo polo peito. A ver, en serio? Sí. vai ser diente, vai ser Ronaldo. Sí, é tanque. Romelu Lukaku. Tal cual. É que falaronnos de que non só polos brazos, Sí. Ah, bueno. Polas extremidades. Polas extremidades, sí, ten boas extremidades tamén. Sí. Grande, bueno, un grandullón. Sí, é bo becerra, Cando lle aprenda a dar o balón, onde te vas meter? No Estradense ou no Villestre. por Santiago? Villestre. Villestre. Como se chama o pequeno? Alexandre Vidal. Vidal Suárez. Alexandre Vidal vai ser o 9 do Villestre nos próximos anos. Apuntámoslo, Apuntámolo. Algún día estará aquí nos nosos micros, Ojalá. imagínate. Sería bonito. Ojalá. Preguntas da audiencia. Preguntas da audiencia. A primeira, de que Barsete, un clásico. Se volveras aos teus inicios, venderías este mellor para buscar un club de mellor categoría? Penso que sí. É que eu escoitei por aí, non sei se é certo, que tampouco nunca tuveras así moita cousa porque nunca tuveches representante. Nunca tuve. É verdade que si a día de hoxe o penso, igual en algún momento sí que me decidiría a telo. Tampouco, é verdade que ningún representante me falou. Non me arrepinto, pero sí que igual En que momento diste? no ano dorenteiro. O ano dorenteiro. Bueno, dorenteiro. No viño de todo. Sei que non me chegou unha oferta dunha canteira moi boa de Galicia por non ter representante. Pódese decir que canteira era, De Vigo. Do Celta. Joder. Que putada. Bueno, non era mala, a mellor hora estaba aí con... Xogando aí con Yalco Pino e con... No, con Jerko Pinoro non. Bueno, da xa lo refiro, Con Miguel pero era Román. para xogar aquel Sí. ano. Como con Miguel Román. Ahora mismo digo. Bueno, sí. Bueno, sí, ahora mismo. Sí. Pero refirme que aquel ano sería para xogar na canteira con esa xente. Sí, con esa xente, o sea, sería Celta B. Ahora Celta Fortuna, sí. Estaría bonito. Temos outra de Diego PB /baixa que di: se tiveres que deixarlle o coche para volver de festa a alguén do Estradense, a quen sería? A todos menos a Ander. A Ander non. No. E logo? Mira, deixaría yo pois a Mella. Mella? Moi responsable. Sí, non? Sí, Marcos Valle. Bo fisio, non? Moi bo responsable. É fisio tamén. Moi responsable. Sí, Fisio tamén é. Tamén é, non sei se bo ou malo, só sei que lle vendou o tobillo a 2 xogadores na época dorosa e os 2 estuveron lesionados despois. Non estar Aí vendo... queda ese dato. Hostia, estarlle jodendo o seu futuro. Bueno, Bueno, tamén se pode decir que foi fisio da futura reina, o sea que quero decir, está as dúas cousas. Como, Fisio da que, futura reina. que? Cando a futura reina estuvo en Marín, Mella estuvo traballando ali. O sea que tocoulle as costas... Non sei se traballou con As ela, se lle tocou as costas. costas ou non as costas a futura raíña, pero ali estuvo. A Leonor, Oye. Borra, Habrá que traerla ao podcast para que nos conte que tal Mella de... Que credes? Cal credes que sería o equipo favorito de Leonor de terceira? Supoño co... O Compostela. Sí. Iría sempre a Sí, dos Reis a burguesía. Pode ser. Sí, seguro. Picheleira. Sí. Pregúntanos tamén de Pedrosa 9, Dani Pedrosa, McGregor ou Mayweather? Esa é unha boa anécdota tamén. McGregor ahora está canceladísimo. Porque eso é por nós. Por vos, por ti e el. Sí, porque hai o rumor por aí de que nos pelexamos este ano. Aí sí. É que, claro, el está ca coña de que ganou el e que ganei eu. Que deixastes vos, Brais? E Que por va. que hai ese rumor? É que aparte Non pareces sei. dous tíos moi tranquilos, os dous. Somos moi tranquilos, pero é verdade que no campo No campo cambian. Sí, cambiamos moito. xa certo. Pero é verdade que conozco fai moitos anos e eu creo que é das persoas que menos me pelexería do mundo. É verdade que discutimos moito porque os dous somos moi roñós e os dous queremos ganar sempre autoexigentes, pero non pasou de aí. Quero Xa. dicir, nin insultos ou. Pero sí que é verdade que non sei por que hai ese rumor por aí adiante e bueno. E non sei quen quere ser el, pero eu o que gane. Aquí non chegou o rumor, senón nos expandiríamolo máis. Sí, no, Pero- xa, claro. Nos expandímoslo, de feito. Ah, Tamén pregunta Dani Pedrosa, lentella, non sabemos se polo seu traballo de nutricionista, pero pregunta, lentella máis de 4 veces á semana? Sí, sempre. Comes tantas lentellas? No, no, Que- pero que no se refire coche, aquí? no coche sempre estamos con que nos apetecen unhas boas lentellas así ben feitiñas. con unha cara moi de goloso. Sí, e Ander sempre lle pregunta, pero se compro as do bote do super tamén valen. Claro, eu como desas, tamén. Sí, Son malas? No, son boas, pero digo, unhas lentillas Mellor boas co feito. seu choriciño, A diferencia, co Pode seu ser. costilla, eso, fua.
Joder, está me entrando Sí, a fama. Vamos a acabar rápido. Diego RG495, por que empezou xogando no medio non noutra posición? Vamos a Estrada. Chimai, Pois non sei, a verdade é que eu entendo que porque lle pegaba fuerte o balón de pequeno, ahora xa non lle chego. Entendo que sería un pouco por eso. Pregúntanos tamén Diego, outro mítico, Diego Enjamio. Que tal vai a confección da plantilla do ano que ven? Sí. Xa fichou aquí a Santomé, a Juan Cambón. Diego, mellor pregunta porque quero vir el tamén. No, claro, é que eu... Bo xogador, O sea, eu Juan. estou xa na etapa de chegar a director deportivo. Gustaríache? Sí. Controlas Sí. da terceira, Sí. Eu penso que se me dan, por suposto, con pues ascendemos en Mellor que Secho, en noviembre. Ollo, Mira que Secho ollo. fixo moi ben, Sí. Ollo, Pero non fichaba a Brais Vidal. Efectivamente, por algo sería tamén. Pero sí, nada, outro día, joder, ao final estaba reclutando xente pa Astradense, pa ano, na selección. Que zorro, a quen? Podes facernos? A xente da Redonda, unos- Noel, Rachu, o Diego pa meu sitio, ao final, se son director deportivo non podo xogar. Que listo. Aí. A Noel Chávez. Sí, Noel Chávez, debilidade. Pepino, Debilidade. Sí. Xa Xogou, cando coincidiu comigo no Orosa, ele era xuvenil ainda Fastidiou o lateral esquerdo este, o Parvo. Sí, pero dixen que eu sempre que estuve no equipo el iba a ter sitio sempre. E a Racho tamén. Sí, Dalle ben. uf. Quitas a Non o Mariano. conocía, Non o conocía e sorprendeume pa moi ben, sí. Veste aí logo de... Gustaría, o traballando sea, deso. non me vexo porque non teño a titulación ni nada e, bueno, teria que poñerme que tampouco creo me costara Tampouco moito. que sexa No. moito de historia. Pero bueno, entrenador tamén teño nivel 2, entón, bueno, tamén Bueno. ando aí, bueno. O sea, cando te retires dentro de 10 anos ou así, Sí, contan seguir ligado ao fútbol, non? ao principio seguramente non, porque isto queima moito. Xa, descansar Tantos os anos e ao claro. final houve moitos anos nos que estuve adestrando e xogando e eso mata, que quitache os findes, quitache semana, quitache... Bueno, non che digo, se te retiras dentro de 5 ou 6 anos, xa Son lexando moitos moito anos, fútbol, pero xa che son- vai tocar ir Sí, claro, a velo a rapaz, o sea. Pero eso xa é distinto. Sí, bueno. Xa non tens que involucrarte tanto. Tens que madrugar máis. Bueno, ahora xa madrugo. Bueno, é verdad. Non sei se é madrugar, non dormir ou que acaba de ser, sabes? Deixeche dormir, sí. No, é o único malo do neno. O demais é un 10, un 11. Sí. Pero de noite sí que lle costa un pouco máis. Joder. Bueno, mira, me pasa a veces. Sí que é verdad. Temos unha de Diego Fute, ex compañeiro teu tamén, que di, sí. se bota de menos os 2,50. Que é iso? É a comisión por traslado de domicilio a campo. Cobrabaslle 2,50 a ti a él ou el a ti? No, el non ten carné. Diego Fuentes, Diego como vai a Fuentes, Noia? por favor. Saca un Saca carné. o carné. Irá con Mariano, supoño, para Noia. No, con Mariano non creo. O Axel non Axel, é de claro, Santiago sí. tamén. Ah, sí, Mario. sí. Mario tamén, sí. Sí. Que útil é ter o carné. Sí. E a última? A verdade é que sí. Pregunta Jorge Barrabaixa Seocón. Que tal era? Onda, mira, que tal era xogar no San Miguel, un club que xa non existe. Adestrabamos no campo do polígono, había máis pedras que terra. Sí. Non sei se xogou Jorge contigo, Segane, este. sí, Jorge Segane xogou conmigo. Despois el pasou a xogar no Santiago Futsal, Ah, sí. mítico Lobelle. Uh, Eu seguín o fútbol, sí. Moi bo rapaz. Sí, de feito, o recordo que teño dese campo é, bueno, de un amigo meu, Fran, que era porteiro, era pequeniño e facía montóns de terra para poder pegarle máis fuerte. claro, mítico, tío. Bueno, pois agora deixamos atrás esta parte do podcast e pasamos ao momento Furancho Furiño con Eros López. Moi boas, Eros López. Que nos traes preparado hoxe? Que tal? Como para- estamos? Que enérgico te vexo. Estou normal, Eros. Que traes preparado para Brais? Algo espectacular. Pois, como sempre, unhas preguntiñas a un xoguiño que a ver se coñece ben os seus compañeiros. Dalle con todo. Pero comezamos sempre cas preguntas un pouquiño máis de índole persoal e comezamos con un hobby. Comer. Bo hobby. Moi bo. Moi bo hobby. O mellor. Comer, ca miña muller vamos a sitios así distintos. Estrellas. Sí, último sitio Estrellas. que foras así que... Último sitio fomos a Benedita Elisa aquí en Santiago. Ah? A Benedita Elisa chamase en Santiago, ao lado da Rúa de San Pedro. Ajá. Ben. Algún estrella e xache. Sí, é unha Entonces, estrella por temos aquí. ido, con culler, a culler de pau, perdón, non con Sí, culler. culler de de pau. pau, aquí a
non me sale, que está ali ao lado da catedral. Sí, sei cal dis. Adoitas poñerlle reseña? Non lle adoito poñer reseña, pero sí que ela lle saca moitas fotos. Temos aí Claro. para recopilar Planteaivos o mundo foodie. Sí, No no. TikTok. TikTok, bueno, xa me tocou na selección facer o día este con Brais Vidal Ai, sí? xa me chegou bastante. Sí, Non o vi, sí, non? un día con Brais Vidal xa me chegou bastante. E agora aquí estás máis mediático que nunca. Sí, esta semana estou no meu prime, a verdade que teño que aproveitala. Cal é o mellor momento que viviches nun campo? Pois vouche dicir dous. O ascenso co Estradense en Barbadás, por como se deu todo, e obviamente cando fomos campeóns de Europa. E o peor? Pois igual no mismo campo. O día da fase de ascenso contra o Villalbés e o día da fase de ascenso contra o propio Erosa, esos 2 días. Un ídolo da tua infancia? Pois inda que parezca raro, pola miña forma de xogar, Ronaldinho. Ajá. Eres do Barça? No, do Atlético de Madrid. Hostia. O sea, Nada que dicir, nada que dicir. Non o tiñamos nada claro, pero pa un día que toca. Pero eu non esperaba isto, para nada, agora. Mira que hai bastante xente do Atlético últimamente, Sí. pero de toda a vida. No, é verdade que, bueno, de pequeno teño fotos do Barça, do Madrid, do Celta, do Depor, de todos, pero bueno, Atlético de Madrid. Cal é o teu xogador favorito do Atlético ahora mismo? Barrios. Encántame Barrios. Sabía que iba a decir É Barrios. que Moi bon, é moi bon. teu perfil un pouco. Pareceme boísimo. Bueno, mellor Brais Vidal. Sí, para os Estradense. Cal é o teu guilty pleasure? Se me explicas, mellor. Vale, é esa cousa que ao mellor a xente non lle pega, pero que a ti che encanta. Que non lle pega que a ti che Que a mí guste. me guste. Buah, non sei. O Atlético. Buah. Atlético de Madrid. Atlético, podría decirse, sí, non sei, Porque creo que son bastante transparente. Porque non teño por que agochar nada, verdad? Entonces son bastante transparente, pero bueno, o Atlético veño. Ser do Atlético. Cal é a maior ensinanza que che deron? A de non preocuparse por cousas que non pasaron. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Ollo, non ten por que ser por unha alegría deportiva, senón por cousas que pasaran. A concentración ca selección en Sanxenxo. Eso tivo Deu, que ser. deu pa moitas... Algún anécdota, Brais? Todas as que queiro. Dime unha guapa, unha vouche que... decir, é unha que foi, chegamos de adestrar, claro, tiñamos 15 minutos ou 10 minutos, era subir, deixar as cousas, poñelas ali a secar un pouco a toalla e tal, e baixar a comer xa. Eu estaba con Iñaki, e na habitación do lado estaban Óscar Lorenzo e Minibugi. Hostia. Eu, bueno, chego, subo, salgo a habitación, poño ali a tender a toalla fora, tal, e de repente miro así para arriba e vexo fume. E claro, asomo e vexo o fenómeno de Minibugi con 2 vapers na man Que va, e metendo os 2 na boca. E dixen, pero que faz animal que che vai a dar algo. É que se non me dá tempo a darlle un pouco e antes de comer teño que vapear un pouco. Viciado o vapor. Viciada histórica lle meteu ao vapor ali. O porteiro Minibugi. Moi bo porteiro. Jabalí, un Quixen jabalí. fichar para a estrada, pero non houve maneira. Non é un porteiro. Sí. A mí me gusta. Aí esa unión Como agora fai, Bugi, Mini como, Bugi. sí, Sí, como sí. Chesney, o do Barça, Sí, fumado de... O sea, non tal, pero o vapor, 2 vapers na man, Bueno. aparte que as masas que ten, que son Sí, claro. kilométricas. Sí. Hostia, que boa, Sí, moi boa. Gustoume esta. Sí, sí. Un pensa que a chimenea, non? Sí. Que grande Minibugi. Cal é a maior festa que che deu o fútbol? O de Sanxenxo foi boa, pero foi corta, porque ainda era xuño e non estaba todo aberto. Entón, bueno, foi boa, pero foi corta, pero a dos desde ese día, foi moi boa a festa. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? Martín Sánchez, actuales. Que raro, Pois mira, Martín Sánchez, Jorge Colón, Mateo Mariño. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? O ano pasado, é que A ver. o ano pasado no descanso contra o Polvorín, Na estrada. no, na Cheda. Iba para o vestuario, mordeume a bota un can.
Como? Sí, jodeume un cordón. Sí. Pero un mordeu puto ben, caniche. Estaba ali posto, casi pega unha patada, Xa claro. ten adiestrado para joder os mellor. Tía así un caniche ali aparcado. Estaba todo tranquilo, pasei eu. O sea, pero xa pasaron xogadores por diante. E pasei eu e mordeume, jodeume un cordón. Sabes que os cans teñen un sexto sentido e saben ver a quen lle teñen que morder. Sí. Ao mellor pues, veu algo en ti mira que que non foi lle o único gustou. can que tal, porque ao final pero ali me jodeu un Sí que, cordón. sí que sería satisfactorio se te Pegarlle sientes unha boa ata- patada. Sí. Sí. Quería ser algo Aparte máis... estes cans, estes Sí, eses pequenos. cans así. préstanse a eso. Sí. Sí. De feito, Que bueno. non o fixo algunha vez? Meus pais, o sea, meu irmán ten un, pero bueno, ese é da casa, sabes? Ese podes lle dar sin problema. No, ese quere sí, joder. Pero Cal foi a reacción dos compañeiros no vestiario? ríndose, claro. Aparte eu que me quento como nada, buah, claro. Pero, como che foi morder un canillo, non sei que. Claro, molaría máis que fora un pitbull. Claro, no, pero eso velo vir. Pero un caniche de merda, é que nin o vin, de repente, claro, sentí un carallo, anda aí. É un caniche. Que boa. Cal foi o adestrador que máis che marcou? Uf, é complicado, A ver, eu creo que igual Vítor Santos. E cal é o obxecto do fútbol que tes na casa ao que lle gardas máis valor? A medalla. No, a medalla de feito tiña ali exposto un pouco de campeón de flipao, pero está guardado ahora. O sea que igual a camiseta que nos regalaron cando fomos campeóns. Bueno, xa vemos que estiveches en equipos de grandísimo prestixio na selección e tiveches moitos compañeiros. Así que imos poñer a proba o teu coñecemento sobre esas tempadas ou sobre as carreiras, mellor dito, deses xogadores cun cara arriba ou cara abaixo. Mecánica moi simple, é o higher or lower mítico que xogábamos no colegio, na universidade, coordenador aí cando había aburrimiento e higher or lower. Sí. Outros xogamos ao buscaminas. Pero, O tute pero é moi online. novo, iso é moi reciente. Sí. Bueno, poñémosche un xogador Sí. e unha cifra e terás que dicirse o seguinte: tira para arriba ou para baixo. Vale, a ver. Vale. Comezamos con partidos en terceira. Brais Vidal ten, segundo la preferente, 219. Seguinte xogador é Cotilla. Mais ou menos? Buah, é complicado, porque mira que botou os anos en segunda B, o cabrón, Coti menos. Pois máis, Mais. Buah. 265. Fuá, pois mira que botou anos tamén en segunda B, Que bello é o cabrón. Cotilla ou Adrián Padrón? Eu creo que ten máis padrón, Menos. Menos, pero Cotilla que fixo logo. 188 ten Padrón. Hostia, pois eso sí que me sorprende, pensei que tiña moitos máis, Padrón ou Marcos Mella? Uf, este é a pillar seguro. Ten máis mella. No, menos mella. Menos Mella. 140. Xa leva, Mella ou Caraván? Caramba, máis. 174. E Caraván ou Ander? Ander. Ander 202. Aí corrección. Sí, está ben. Imos coa segunda, que é goles na súa carreira deportiva. Senior. Esta mola, Está guapa. Cuidado, Iñaki ten 51 goles. Vale, Borja Míguez, máis ou menos? máis. 63. Goleador, Borjita, Sí, Ojo. sí. É que van ese de 20 goles. Claro. Claro. Ese xa che dá Ese bufa moito as cifras, dache moito de rédito, sí. Rubén Arce, Claro, é que no ano do Carballiño meteu 15 goles máis ou menos. Pero xa son 5 máis de Borja, menos. menos 61. Andaba a Só palo. dous, Esa foi xusta. Esta, cuidado. Mira, esta seguinte... Dani Pedrosa, Menos en terceira. menos na súa na súa carreira. Vale, na Claro. súa carreira. Máis, entón. Entendo, non? Menos Menos. 60. É un cabrón, é un cabrón. Que- 61 60. Que engañada ten o tipo. 60 goles en terceira, 60 goles na súa carreira e vai... Home, Buah, que marcou máis Borja Míguez. É que aí está o dato. Aí está. E este, cuidado. A ver. Juanín, Juanín é goleador, Juanín ten máis. 67. Juanín é Só goleador. 7 máis. Juanín ou Porrúa?
Porrúa non mete nin o arco iris. Non o, a porrúa nada, a porrúa terá 10 ou 12. 16. Non o. Porrúa ou Brais Vidal? Home, porrúa ten máis. Tú tes 10, Solo 6. Sí, máis. Pero era moi Este ano mellor xa o pillas, como Vargas. Sí, como deixen tirar os penaltis. Non vai volver unha cesión ao Estradense en inverno? Moito se di eso tamén, pero non. Nah, extrañaríamos xa que moito. está aí, pues, que aproveite. Eu xa lle dixen que non se marche aí, que a súa Xa chegará, xa chegará. Xa lle vai chegar. Estou de acordo. Por último, Brais Vidal con 10 ou Pepe Cidranes. Hostia, Pepe Cidranes, que mítico. Mais Pepe. Mais Pepe 49. A verdade é que o pillei porque me encantou o nombre. Quen é Pepe Cidranes? Xogou comigo no Villestro. Mítico así de preferente tal, sí, mítico. De feito viña comigo no coche. Un bo personaje, de feito. É que claro, hai cada personaje por o mundo do fútbol. Secaba o pelo pola ventanilla do coche. Que espera. Duchábase, facía como a película. Baixaba a ventanilla e secaba o pelo. Pero, o sea, menos chovendo, fixera a temperatura e fixera. Pues dixen eu, teño que meter a alguén do Villestro, Pues mira, tal, ti, vin que tiña goles, fun a Diana. Dícheno claro. Sí, a topache. Sí, señor. Pasamos ás preguntas clásicas. Temos a primeira de sempre. Cal é o animal máis forte o que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Esta vou decir porque no do traballo tamén anduvamos con esas preguntas, facemos vos podcast de preguntas así de chea. Eu o canguro que aparece en Google rebento o fijo. O musculado? No, o que aparece, ti buscas en Google canguro, a ese sí que o rebento. A despois, o australiano este que mide 2 metros, nin de coña. O sea, unha raza destas pequenas. Sí, é unha raza. Joder, o primeiro un canguro wallaby. que che sale en Google Images. A un Sí, wallaby, sí. a un guanabí deste, un guanabí. Guanabí é a canción, pero non sei que canguro ese. É un Dille canguro guanabí, pequeno. vale. Non sei. Eu, o canguro ese que si buscas que mide un e pouco, ese rebento. A un canguro pequeno. Sí, a un canguriño. A un canguro, no, é canguro grande, é Ao final é como matar un ciervo. No, porque É como un corzo, pero, procede de pero corzo que che fai. veña. Pero corzo que che fai, o corzo escapa. Parecen. Como eso cansaste. Eu dígolo porque os vi en persoa e No. son como corciños. O que pasa é que cando se levantan saltan, Claro, pero é igual, pero non se moven. rebento. Eu pensei Sí, que ia penso que decir sí. o caniche da cheda. Ese tamén o rebento, sí. Os dous, para Sí, os sí, dous. sí. Que veña. Que veñen, sí. Canguro pequeno. Canguro Pequeno. normativo. Vale. Sí. Veña. Canguro sin trazos dialectais. Sí, claro. Sin ir ao gimnasio e esas cousas. Claro, é que E hai algún equipo polo que non ficharías nunca? A ver, Polo que sea. vai ser moi fácil dicilo ahora. Polo Real Madrid. Sei que non me vai chamar, pero é que Pero se te chamara. non. Se algún No, que se te chamara, se tú has É chamado que o algún Real equipo. Madrid se me chama será porque algún máis me pode querer, sabes que quero decir? mira que ben me cae Brais Pero non Vidal. ides para Madrid de verdade. No. Hostia, é que Non ides para Madrid de verdade. Ahora, o fillo ficha no Madrid, son do Madrid desde que nací. Bueno, a ver, Pero non eres iría. do teu fillo, non do Madrid, Sí, efectivamente. Aí tes que decir que tiñas un cadero que se chamaba Mbappé Sí, ou claro, calquer claro, cousa, sí, sabes? claro. Sí, Facer mira como a disco con Messi, Claro, pues, claro. ao revés. Sí. E que serías se non foses futbolista? A ver, futbolista non me considero. Pero bueno, espero ser pronto policía. A que te dedicas actualmente, Brais? Pues traballo en un almacén de... Aí no. Sí, no polígono. Local, nacional. Quero quedarme na casa, así que local. Ollo que pode ser compañeiro futuro de Sí, con de Albertiño Freire. Con Sí, Freire. Albertiño Freire, Sí, sí, señor. señor. Un bo Dille que mítico. che faga aí. É un bo mítico tamén. Bo xogador, Sí, Ou sí, si, moi si bo te xogador. destinan en Sarri de Javi Liz tamén. Hai varios. Javi é auxiliar, non? Sí, Está de auxiliar, creo que sí. Sí. Moi ben, pois ata aquí, non? Ata aquí. Temos Sí, señor. un regalo para ti antes de nada. Esta, bueno, mira tío que é para ti, dos nosos patrocinadores principais de Mans do Mar. Pois moitas gracias. Feita con moito cariño para que tomes aí o café, non De sei metal, se és cafeteiro. Sí. Cafeteiro. De metal, moi cafetero. Pa desayunar, Tendo fillos que non é cafetero porque non lle gusta. Moitas Sí, señor, gracias. Pois nada. teño para vos tamén a bufanda do 100 aniversario. Parecida a esta, Sí, similar. A ver, pilla por pero aí, bueno, Eros, para que se vexa. 100 anos, 100 aniños de historia. 100 anos estradenses. A ver, poñede ao revés para que vexan. No, da igual, Pues sí, temos dos. É igual o sí, é xeito. reversible, o sea, é das caras. Ostras, isto cuidado, Sí, no, 100 anos hai que gastar o presupuesto. Sí, señor. Parece que che estou facendo a do loro, cabo. Que Sí, loro. sí. Que loro. Sí. En que ombro se pon o loro dos piratas?
Non sei, nunca tive un loro. Neste ou neste? Estes chistes están na miña época Eu non me entendí. Eu porque en TikTok uso bastante, pero si non non sabría. Pero cal é o É chiste? para ligar, joder. Ah. Estabas ligando comigo? Sí. Non, con esa camiseta ligas só. O sea, nada, pois, Brais, foi un placer terte aquí, a verdad. Foi a hostia esta charla, Non sei que tal o pasaches ti. Eu pasei moi ben, un placer para min, xa vos dixen, bueno, ao inicio que eu teño visto moito e, bueno, un placer para min, ao final que estedes retransmitindo, facendo podcast sobre o noso fútbol que pois fai que gane valor, que nos sintamos pois máis futbolistas, que ao final é o que nos gusta. Así que nada, daros as gracias por estes programas, por todo o seguimento en redes, tanto a min, o Estradense, como todo o fútbol galego. E sinceramente, pois gústame estar aquí para decírvolo en persona que gracias por todo o traballo que facedes, porque eu penso que é moi gratificante para nós que a xente se preocupe por nós, así que moitas gracias de verdade. Pois moitas gracias a ti, Brais, por vir. A verdade que bonito, joder. Bonitas palabras. Por fin vos ter unha despedida bonita, non? Vou na joder. Cantos callos comedes de media no Estradense? Porque eu quedei enamorado. Están boísimos callos do Estradense. É que son animalada. A ver, é verdade que eu non os como moito porque Está xogando, claro. No, aparte de eso, Peideo porque no, porque marcho pa casa, me refiero, me acabo o partido, non quedo ali a tomar nada. Pero sí que é verdade que están moi boas. As veces que o probei, por exemplo, esta semana que xa estou sancionado, pois xa os probarei. Que aparte é boa hora, que xogamos ás 12 da mañá, o sea que a 1 da tarde aí de tapa entran. A 1 da tarde entran cun vermú. No, que non son moito de alcohol. Sí que é verdade que o sogro lle gusta moito Un viñiño vermusín, e tal, claro. entón aí sí que aproveito un pouco De máis, domingo. pero si non. Bueno, Sí. Pero bueno, con temporal, como yo Si, nada, co sogro, si non. sí, señor. Pois ata aquí, moitas grazas tamén á xente que nos ve sempre, que está aí detrás da pantalla, os furiños e nada, que deixen o seu comentario, que lle den amor a Brais Vidal e nada máis, non? E nada máis. E vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol. Que máis nos gusta.